Moi ben, bos días. Bos días. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do pleno de hoxe. Empezamos polo punto primeiro. Antes de empezar nese punto, recordar a aprobación da Declaración Institucional de recoñecemento de don Adolfo Suárez González, que foi presidente do Goberno de España na primeira etapa da democracia, e tamén, creo que un sentido compartido por parte de toda a corporación do falecemento do alcalde de Bilbao, de don Iñaki Azcuna Urreta, que efectivamente lle transmitimos o noso maior pesar e as condolencias á súa familia e ao seu entorno personal, así como aos numerosos achegados e amigos. Pasamos entón ao primeiro punto de orden do día, a aprobación de acta se procede. Alguna cuestión sobre a acta? Non? Apróbase entón por unanimidade. Punto número 2. Vai haber alguna intervención nesta cuestión? Non. Por tanto, apróbase tamén por unanimidade. Punto número 3. Alguna intervención? Non. Apróbase por unanimidade. Punto número 4. Hai alguna intervención sobre esta cuestión? Vai haber intervención? Non. Vamos a absternos e non hai intervención. Faga vostede logo unha breve... Don Álvaro, pode facer simplemente unha breve sobre o convenio, sin entrar en máis cuestións, porque xa o Partido Popular ten manifestado a súa abstención, antes de pasar á votación. Dunha forma breve. Moitas gracias. Moi ben. Bos días. E contar un pouco en que consiste este convenio, esta iniciativa, que ven a ser un convenio de colaboración entre as dúas administracións implicadas, que é a Deputación de Lugo e o Concello de Lugo, que lle permitirá optimizar e racionalizar o gasto enerxético ao Concello de Lugo, sendo, ademais, unha aposta polo medio ambiente e a sostibilidade. É importante destacar que non se privatiza ningún servizo, senón que os técnicos da Axencia de Enerxía de Lugo colaborarán de xeito directo cos funcionarios do Concello de Lugo, que non o sustitúen, senón que reforzan a súa labor coa experiencia especializada dos técnicos desta Axencia Provincial de Enerxía. É unha colaboración entre administracións e é un servizo totalmente gratuito que xa estamos ofrecendo a moitos outros concellos da provincia. Consiste en asesoramento técnico gratuito, como decía, para que obteñan o máximo aforro no gasto eléctrico e eviten posibles situacións de abuso por parte das compañías que xa temos detectado tamén en outros concellos gracias á Axencia de Enerxía. Técnicos da Axencia Provincial de Enerxía, en primeiro lugar, realizan un estudio personalizado e totalmente gratuito sobre a facturación de todas as instalacións municipais e trátase dunha revisión integral da facturación eléctrica. Posteriormente, en base aos resultados que conclúan, elaborarán un estudio de recomendacións para a reducción de custes eléctricos. A facturación eléctrica supón unha parte moi importante do orzamento municipal de Lugo, sendo a previsión para este ano de 5,6 millóns de euros. Co resultado dos traballos, froito deste convenio, preténdese que este concello poida acadar como mínimo o 20% de aforro na facturación eléctrica, que é a media acadada nos concellos de menos de 20.000 habitantes nos que estamos traballando neste sentido. Incluso, tendo en conta as dimensións do Concello de Lugo, o aforro posiblemente sexa maior se consideramos tamén o éxito que representou para esta propia institución, acadando un 25% de aforro na facturación a partir de 2012. A maiores do estudio que realizará a Deputación, permitirase aforrar ao Concello de Lugo tamén uns 5.000 euros, que sería, cando menos, o custe do estudo no mercado. En resumo, pretendemos a aprobación deste convenio entre Deputación e Concello de Lugo que permita seguir afondando na racionalización e reducción dos custes enerxéticos, dos custes da facturación eléctrica, sen minorar en ningún momento a calidade de vida nin o nivel de prestación de servizos ao que estamos acostumados. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos entón á votación, sí. Votos a favor deste convenio entre o Concello e a Deputación. 13 votos a favor. Abstencións. Son 6, 3, 9 abstencións. No. Perdón, 10 abstencións. 10 abstencións. Moi ben. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Proposto do equipo de goberno da Deputación de Lugo para exixir á Xunta de Galicia a inmediata restauración das pallozas de Piornedo. 11 votos, sí.
Por parte do Goberno ten a palabra doña Lara Méndez. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Hoxe a proposta que traemos desde o equipo de Goberno é unha proposta coñecida por todos, tal e como anunciamos xa no pleno anterior, de que traeríamos esta proposta como iniciativa de Goberno e como sempre manifestou a Diputación Provincial o seu compromiso claro e decidido pola apostar polo noso patrimonio cultural. Nós hoxe non imos falar de obrigacións, competencias, obrigacións, porque creo que xa quedou claro, quedou de manifesto no pleno anterior, e o que pretendemos é buscar o consenso de todas as forzas políticas para sacar adiante esta iniciativa. O que sí me gustaría recordar, porque ademais creo que ven un pouco a colisión do que despois expoñerei, é o decreto 2250/1971, é dicir, do ano 71, que declara paraxe pintoresco a zona da Serra dos Ancares e particularmente a Piornedo. Trátase precisamente dun patrimonio etnográfico e que se mantén, se conserva e se preserva gracias á heroicidade dos seus veciños e veciñas, a pesar de estar perdendo servicios en educación, servicios en sanidade, servicios sociais, a pesar de ter que sufrir unhas condicións por debaixo dos mínimos sen ter dereito a unhos servicios básicos de cobertura e garantizados, e por iso falamos desta heroicidade destos veciños e veciñas que, a pesar disto, están residindo en estes lugares. Por iso traemos esta iniciativa, de este alcance para darlle cobertura a todas estas necesidades. Pensando en presente, pero sobre todo pensando en futuro, pensando facer de Piornedo, do Concello de Cervantes, da zona dos Ancares, un lugar en igualdade de condicións para poder vivir, en igualdade de condicións de calquer punto de Lugo, de calquer punto da provincia, e non polo feito de vivir nun lugar que, ademais, é considerado un lugar etnográfico, ese paraxe pintoresco do que falamos, teñan que vivir en unhas condicións por debaixo das básicas, que, como calquer cidadano, teñen dereito a ter cubertas e a ter garantizadas. Por iso, hai que reparar o deterioro das pallozas producido nos últimos anos, por iso hai que dotar dunhos servicios básicos de saneamento e de iluminación, e por iso esta iniciativa en beneficio dos veciños e veciñas de Piornedo, porque ademais así estaremos combatindo outra gran lacra que temos na nosa provincia, que é o despobamento. Se non damos unhas condicións mínimas, non garantizamos unhos servicios básicos mínimos, estamos casi obligando a xente a que abandone o seu lugar de residencia, estamos casi obrigando a fomentar ese despobamento, cando a Diputación Provincial ten un obxectivo claro, que é combatir esta lacra que temos a nivel provincial, que é o gran despobamento que sufrimos e a gran tamén envellecemento da poboación. Tamén nos gustaría, en este caso, agradecer como a Xunta de Galicia tamén se está sumando a este problema, este gran problema do despobamento, que o está vendo como un gran problema agora mesmo, e que agradecemos que se sume tamén a esta preocupación que ten a Diputación Provincial dende tempo, que agora se suma tamén a Xunta de Galicia. E o que pretendemos con esta iniciativa é buscar ese consenso entre Xunta, Diputación e Concello para levar adiante esas realizacións, para realizar esas infraestructuras de alcance e darlle unha garantía a eses veciños, e despois, evidentemente, habrá que falar tamén de futuro, como decíamos, e de mantemento das infraestructuras, e que ese compromiso xa se manifestaba tamén no pleno anterior, por eso recordarlo moi someramente, moi por enriba, pero ese compromiso por parte da Diputación Provincial xa está claro tamén, xa está posto de manifesto a través dese plan de acción das reservas da biosfera, entendendo que ese enclave está dentro da reserva da biosfera dos Ancares, que ese enclave está dentro das líneas de actuación que recolle ese plan de acción, e que ese plan, con fondos propios, a Diputación estará dotado para actuacións nos vindeiros 10 anos de 2 millóns de euros, dos cuales unha das accións é proteger, manter, conservar o noso patrimonio, e dentro desas actuacións se pode enclavar estas actuacións.
e volvemos a tender unha mao a Xunta de Galicia dende a Diputación tamén para que dentro deste plan de acción das reservas da biosfera, do cal xa forma parte como os concellos afectados, como distintos colectivos, asociacións e movimentos sociales que tamén forman parte, a que contribuya tamén, pois, incluso pode ser esa mesa onde se poidan tratar o mantemento futuro destas edificacións peculiares, destas edificacións que nos enriquecen tanto o noso patrimonio e estas edificacións que queremos conservar e queremos preservar dentro deste patrimonio etnográfico que, como decíamos, hai que dotar aos veciños e veciñas destas infraestructuras básicas para que o feito de vivir ali non seña unha herocidade, sino que seña unha opción e unha acción de futuro. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, doña Elena Candia. Primeiro, minutos máximo. Sí, bos días. Sumando as condolencias, as palabras que dixo o presidente ao inicio da sesión, interveño por primeira vez nesta sesión plenaria. Vou intentar, ca maior claridade e ca mellor boa fe, expoñer cal é a postura do Grupo Provincial do Partido Popular nun punto que, sen dúbida, é un dos exemplos máis claros no que os pasados días algún xornalista definía como a política do absurdo que se ven a desenrolar nesta institución. Na pasada sesión plenaria, este grupo que represento rexistrou unha iniciativa que levaba por título, por certo, iniciativa que o Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego votan en contra, que levaba por título Moción relativa á implicación da Xunta de Galicia, vaya por diante, da Deputación Provincial de Lugo e do Concello de Cervantes no custe da conservación das pallozas. Hoxe, o equipo de goberno trae unha proposta a pleno, insisto, a esta iniciativa votouse en contra, que leva por título Proposta do equipo de goberno da Deputación de Lugo para exixir á Xunta de Galicia a inmediata restauración das pallozas de Piornedo. Escoitamos con atención a exposición deste plaxio de iniciativa que foi defendida pola mesma persoa, en donde dice que queren a conservación do patrimonio, pero, recordo, votan en contra, en donde na exposición deste punto se fala de perda de servizos, se fala de despoboamento, se fala da reserva da biosfera, é dicir, se fala de todo excepto das pallozas de Piornedo. Vaya por diante que hai un compromiso serio por parte da Xunta de Galicia de restauración deste patrimonio que debe ser no pouco no que parece con bastante claridade estar de acordo. E tamén sabemos que é vontade da Xunta de Galicia a restauración deste patrimonio con ou sin a axuda da Deputación Provincial de Lugo. Pero non por eso é menos importante poñer de relieve o absurdo que se está convertindo estas sesións plenarias. Estos días, ademais, que creo que merece un recordo o expresidente, que en paz descanse, todo o mundo apelaba ao consenso, todo o mundo apelaba á necesidade de acordos importantes, especialmente no momento económico que nos toca vivir, e queda, a verdad, moi atractivo a lectura nos titulares da prensa, pero despois, cando un pisa a realidade da nosa provincia, descubre que en situacións tan facilmente comprensibles que se chegara a un acordo, porque todo o mundo está de acordo que hai que poñer en valor esas infraestructuras. Ademais, hai uns antecedentes claros, porque se alguén invertiu na restauración dese patrimonio, sen dúbida, nin sequera vostedes o poñen en dúda, foi a Xunta de Galicia. Claro, e que dice o Partido Popular? Por suposto que estamos a favor de que todos os núcleos rurais da provincia de Lugo conten con todas as infraestructuras necesarias para mellorar a calidade de vida dos veciños. Iso tamén podría valer para un titular. E, por suposto, estamos de acordo que o Piornedo, por suposto, teña esas infraestructuras. Claro, o Partido Popular pensa que para esta institución non foi prioritario esa iluminación nin ese saneamento. E por que o pensa? Porque dende que este equipo de goberno asumeu responsabilidades, estivo xestionando unha cantidade de diñeiro moi importante. En orzamentos, dende o ano 2007 ao 2014, xestionaron vostedes 875.216 euros.
En plan de obras e servicios, xestionaron vostedes, xa vamos a recurtar o marxen temporal, entre o 2007 e o 2014, máis de 44 millóns de euros. Entre o ano 11 e o 14, no Plan Estratégico de Subvencións, xestionaron vostedes 43 millóns de euros. É dicir, entre o Plan de Obras e o Plan Estratégico de Subvencións supera os 87 millóns de euros. En esa cantidade de diñeiro tan importante non pensaron en dotar de servicios de saneamento nin de iluminación a este núcleo rural, co cual creo que é un dato bastante gráfico de que para ustedes esa infraestructura non era necesaria. E acórdanse dela agora que a Xunta de Galicia lles fai un ofrecemento na posta en valor dun entorno. Enrócanse en que, sin que votemos a favor da iluminación e do saneamento, non sale adiante unha proposta que, insisto, votan en contra na anterior sesión plenaria. É difícil entender esperpento a maneira. É difícil entender que isto sexa un exemplo do que nos pide a cidadanía. Mire, nosotros estamos de acordo na restauración das pallozas. Rexistramos unha moción que matiza o que vostede pide solamente na prioridade da inversión. É indiscutible que as pallozas necesitan unha inversión inmediata. E tamén é importante, xa o recollíamos de feito na anterior proposta que lle presentamos, que de feito levaba na súa propia redacción a importancia de desenrolo dun plan de futuro, que levaba implícito, dende logo, que houbera as infraestructuras suficientes para a súa posta en valor. Pero eso non lle foi suficiente, ese concepto de plan de futuro parece que non englobaba a súa ideoloxía, aínda que realmente o único que non lle gustaba é que a iniciativa o levara o Partido Popular, porque senón non se explica, pero aínda así, facemos un esforzo en chegar a un entendemento, poñámonos de acordo no prioritario urxente que é restaurar as pallozas e, en segundo lugar, todas as administracións, Deputación, Xunta e Concello, que se poñan a traballar para elaborar e dotar destas infraestructuras que vostedes agora non, mentres que xestionaron 875 millóns de euros. Agora parece que lles importa. Tampouco sería problema. E tamén lle digo unha cousa. Vamos a intentar facer un esforzo en explicarlle á xente que realmente estamos, incluso, aínda que se nos pise, aínda que se nos plantexe unha situación tan absurda de votar en contra a nosa iniciativa que pido mismo e a seguinte sesión plenaria levar unha parecida dicindo que é distinta, salvo que seña que non tiñan outra iniciativa para traer esta sesión plenaria, vamos a facer un esforzo para chegar a un entendemento, porque creo que, sen dúbida, os veciños de Cervantes o merecen, nada máis. Segundo turno para o Goberno, doña Lara Méndez. Gracias, presidente. Mire, señora Candia, fala vostede de boa fe, e foi o único que fixo decilo, porque o resto da intervención, mire, non intente nin diludir o tema, nin mentir, moitísimo menos mentir, porque vostede fala de que nos votamos en contra do que presentaron da moción que presentaron o pleno pasado. Dicir, oiga, con matices, nos fixemos unha emenda de engádega que vostedes non aceptaron. E no transcurso do debate lle dixemos que se non aceptaban a emenda, que volveríamos a traer a mesma iniciativa a este pleno, e foi o que fixemos. Traer esta iniciativa a este pleno, co cual non fale vostede de boa fe, porque a parte tampouco o transmite cando fala de a Xunta de Galicia, vaya por diante, pero resulta, isto como anécdota, pero que resulta que na emenda que nos presentan agora volve a poñer a Diputación Provincial diante, non? Entonces, é dicir, eso de boa fe, señora Candia, a verdade que queda en entredito, e que nos manifeste a boa vontade da Xunta de Galicia de arranxar as pallozas, mire, pois hasta yo agradecemos, pero de boa vontade nada, obligación e competencia, que isto parece que nos olvidamos, pero quen ten obligación é a Xunta de Galicia. E xa dixen no primeiro turno, digo, non quería entrar en estas cuestións porque pensei que quedaran claras, pero está visto que non. Obligación e competencia, e que se o mellor durante os últimos anos a Xunta invertira de medios 26.000 euros que se viñan invertindo co anterior goberno da Xunta de Galicia, a mellor non estábamos en este estado de deterioro. Dito isto, a preocupación da Diputación sempre quedou de manifesto e sempre quedou clara. E queren invertir nas pallozas, pero queren invertir tamén nos servicios básicos para garantizar uns servicios mínimos aos cidadáns. E mire, eu estuve ali en Cervantes, co alcalde e coa delegada territorial e cos veciños. E os veciños sí querían ter eses servicios básicos, señora Candia, sí os reclamaban, e sí querían ter. Evidentemente, lles preocupaba a
A situación das pallozas, porque o deterioro destes últimos anos pola falta de inversión é notable, pero tamén querían eses servicios básicos. E por iso nos propoñemos unha postura de maior alcance da que vostede trae aquí, que é o único que traemos. É dicir, sumábamos en aquel momento e seguimos sumando. A iniciativa que vostedes traen aquí é un retroceso, é dicir, volta a enclavarse en aquela iniciativa sin querer ir máis aló, sin querer darlle esa cobertura de maior alcance para garantizarlle unhos mínimos. Porque lle digo, como se marchen os veciños de Piornedo, non vamos ter nada que preservar, non vamos ter nada que manter, porque o deterioro sí que será, ao mellor, irreparable. Vostede fala dun plan de futuro que nos presenta a Xunta. Mire, perdone, señora Candia, que o dubide do plan de futuro da Xunta, porque que moitas veces a Xunta de Galicia lle costa actuar en presente para facer un brindis ao sol de futuro. Queremos compromisos ahora, queremos compromisos xa, queremos compromisos factibles. Por iso lle pedimos, señora Candia, que se sume a esta iniciativa e que voten a favor, que pide o mismo que piden vos e a maiores garantizar uns servicios básicos aos veciños de Piornedo, aos veciños de Cervantes. Nada máis. Moitas gracias. Segundo turno, Partido Popular, 3 minutos. Sorpréndeme o silencio do Bloque Nacionalista Galego, pero en todo caso será que suscribe íntegramente a súa intervención, o cual é doblemente penoso. Mire, que fale esta institución de compromiso, xa colma o absurdo ao cuadrado. Realmente, cando calquer veciño desta provincia, non só os veciños de Piornedo, escoite o que estamos debatindo aquí, sen dúbida é para dar absoluta pena, é para entender moita desafectación e desafección que teñen os veciños cos políticos, porque, sen dúbida, como decía cando empecéi, este é o colmo, esta iniciativa é o colmo do absurdo, é o colmo do no polo no, é o colmo de buscar. Estou segura que, ademais, lle poñeríamos infraestructuras de saneamento e iluminación e vostede diría que tamén quería cobertura 3G, porque o que se trata, sen dúbida, é de levar a contraria. Como vostedes foron invitados a participar nun plan de futuro para Piornedo, e o señor presidente non levou a iniciativa, que non sei por que non leva el a defensa desta moción, porque, sen dúbida, está a correxindo constantemente. Eu creo, estou convencida de que os veciños de Piornedo queren que se arranxen as pallozas e demandan para os seus fillos os maiores servicios. Non nada distinto que calquer veciño de calquer concello da nosa provincia. Iso é absolutamente indiscutible. Mire, eu vivo nunha aldea que non ten saneamento. E moitas máis aldeas de Galicia, moitos núcleos rurais non os teñen. E por suposto que ten que ser unha reclamación. E por suposto que ten que ser unha infraestructura necesaria. E tamén en Piornedo. Agora, non diga vostede que lle volvín a decir unhas cifras moi importantes que creo que non se quedou con elas e creo que é importante que lle repita, que xestionaron vostedes 875 millóns de euros e non invertiron un euro nin en iluminación nin en saneamento dese núcleo rural, co cual o compromiso que tiña vostede cos veciños de Piornedo quedou bastante evidente cando xestiona diñeiro e non o invirte nese núcleo. E agora que o invitan a participar nun proxecto para poñer en valor un entorno e evidentemente, dotando das infraestructuras, esas ou incluso algunha outra máis que os veciños demanden. Porque é certo que vostede tivo unha reunión cos veciños e ca representante da Xunta da nosa provincia, pero non deixou de ser unha reunión dunha duración limitada, que probablemente nun grupo de traballo haberá outras infraestructuras que os propios veciños, o propio alcalde ou as dúas administracións poidan poñer en riba da mesa. E por que non? Porque non, ao mellor, incluso hai algunha infraestructura que vostedes ni se lles pasou pola cabeza e as demanden os veciños. Eu creo que enrocarse nunha postura... Eu non lle vou a votar en contra, por suposto que non lle vamos a votar en contra. Se quere establecer a prioridade da arranxo das pallozas, ten o noso apoio. E senón, o noso voto será o mesmo e remitiremos á sesión plenaria anterior en onde trouxemos a iniciativa do Partido Popular, unha proposta en onde todo o mundo quedou absolutamente retratado como vostede está quedando retratada hoxe. Moi ben. Último turno para doña Lara Méndez. Mire, señora Candia, dice vostede que se nos invita a poñer en valor un paraxe. Sabe ao que nos está invitando vostede?
asumir as competencias da Xunta de Galicia. Esa é a invitación que nos está facendo vostede. É a obligación que ten a Xunta de Galicia que asumamos a Diputación Provincial. Esa é a tónica habitual do Partido Popular. A pedirnos que asumamos a Diputación Provincial as obligacións da Xunta de Galicia. Esa é a única invitación que nos está a facer. Si, evidentemente, faltan moitos lugares todavía na provincia de Lugo, pois a mellor sin saneamento, sin alumeado, sin servicios básicos, pero poucos ao mellor que señan declarados BIC o que señan paraxe pintoresco desde o ano 71. Poucos ou casi ningún, señora Candia. Estamos a falar dun conxunto etnográfico que queremos preservar, conservar e manter en unhas condicións mínimas para fomentar que a xente siga vivindo en eses lugares e evitar o despobamento que tanto ataca a nosa provincia. Pero, mire, a pregunta é moi sinxela. O equipo de goberno, como tal a tratamos e como tal a iniciativa a defendemos, o equipo de goberno vai a decir que sí ao ranxo das Pallozas, vai a decir que sí ao saneamento e vai a decir que sí ao alumeado público. Que vai a decir o Partido Popular? Nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias. Había algo, non? Estaba antes interesada en saber que lle estaba comentando a vicepresidenta, voulle satisfacer a súa curiosidade. Estaba dicindo que non me sorprendería que nos próximos plenos o Partido Popular trouxera unha moción pedindo que colaboráramos en operaciones menores, como a da apendicitis, porque, claro, nestes momentos hai que axudar. Quer dizer, o sinsentido está clarísimo, non? Entre recortes e as cuestións que se plantean a esta institución para colaborar la buena voluntad da Diputación Provincial, non me extrañaría nada que mañá viñera unha moción ou unha petición da Xunta para colaborar nunha operación de apendicitis. Como saben, é unha operación menor, e nos tempos que están, pois todo o mundo ten que axudar. Vamos proceder entonces a votar e que o Pleno diga o que teña que decir a través da súa votación. Votos a favor desta proposta de goberno? Votos en contra? Non hai votos en contra. Abstencións? 12 abstencións. Por tanto, proposta do Goberno aprobada. Orden do día, señor secretario. Asunto número 6, proposta do equipo de Goberno da Diputación de Lugo exixindo o reembolso do denominado céntimo sanitario e instando a Xunta de Galicia a que inicie as xestións pertinentes para cuantificar e garantir a devolución do gravamen. Moi ben, por parte do Goberno, doña Pilar García Porto. 6 minutos máximo. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días. O certo é que me gustaría comenzar esta intervención facendo un breve repaso cronolóxico sobre o imposto mal chamado, mal denominado nun exercicio demagóxico céntimo sanitario. Aló polo ano 2002, e da man do presidente Aznar, e sendo ministro de Facenda Cristóbal Montoro, nacía o céntimo sanitario. Este é un imposto que permaneceu vixente, como todos vostedes saben, entre 1 de xaneiro dese ano do 2002 e o 31 de decembro do 2012. En que consistía o imposto? Que era o que gravaba? Pois incrementaba o prezo dos hidrocarburos, fundamentalmente gasolinas, gasóleos, fuelóleo, queroseno, e facía ademais en casi todas as comunidades autónomas. En concreto, incrementaba o prezo dos combustibles en 13 comunidades autónomas. Este imposto constaba, por un lado, dun tipo de gravame fixo que establecía o Estado, que eran 24 euros por cada 1000 litros en gasóleo A e gasolina con outro tipo de gravamen que decidían as comunidades autónomas, que tiña un tope máximo de 48 euros por cada 1000 litros. Ao longo da vida do imposto, 13 comunidades autónomas, como dixen, aprobaron tipos autonómicos. En Galicia, este imposto chegou hai xusto 10 anos. E chegou da man do goberno de Manuel Fraga, que o instaurou en xaneiro do ano 2004. Ata aquel momento, o coñecido como céntimo sanitario só se aplicaba na Comunidade Autónoma de Madrid. Por aquel entonces, estimábase que Galicia ia ter unha recaudación coa instauración deste novo imposto de 246 millóns de euros. Agora calcúlase que España podería ter que devolver 13.000 millóns de euros en total. Durante a última década, a Xunta de Galicia mantivo os tipos impositivos, pero Feijóo, de xeito unilateral, decidiu cambiálo e cambiouno ao imposto sobre hidrocarburos, que é legal en xaneiro de 2013, e decidiu tamén incluir unha subida nos orzamentos para 2014 cun clarísimo afán recaudatorio
para incrementar a Xunta, segundo as súas propias previsións, en 53 millóns de euros a conta dos petos de todas as familias galegas. Ben, feito este repaso cronolóxico, podemos situarnos xa na actualidade, onde nos atopamos con que o Tribunal de Xusticia da Unión Europea acaba de decidir que o chamado céntimo sanitario é contrario ao dereito comunitario. En concreto, a sentencia argumenta que o céntimo sanitario incumple a Directiva Comunitaria sobre Impostos Especiais porque incumple, e valga a redundancia, os requisitos esenciais. Para que os hidrocarburos poidan estar suxeitos a impostos distintos dos contemplados na directiva, debe garantizarse, por un lado, que teñan unha ou varias finalidades específicas e, por outro lado, que se sigan os mesmos criterios de aplicación e devengo que no resto dos tributos. Segundo este Tribunal de Xusticia Europeo, ningunha das dúas condicións se cumple no caso das comunidades autónomas españolas. O céntimo sanitario, en definitiva, non se dedica obrigatoriamente a financiar a sanidade. Dise que é para iso, pero a realidade é que nada garante que teña sido así. Só servía para incrementar no seu momento as arcas públicas. E chegados a este punto, como se van a xestionar agora as reclamacións? Aínda que o proceso non está claro de todo, parece evidente que só poderán reclamarse o pagamento dende o cuarto trimestre do ano 2009, porque o anterior está prescrito. Ademais, e seguindo coa xestión das reclamacións, o mecanismo establecido en vía administrativa para facelo e que foi aberto pola Axencia Tributaria para este reintegro do cobramento indebido parece diseñado máis ben para impedir ese cobramento. Por un lado, Montoro advertiu que as demandas mal feitas poderán ser apercibidas, pero por outro, o modelo de solicitudes pode ser tramitado tanto pola gasoliñeira como polos transportistas, o que, segundo afirman numerosos expertos, formula dúbidas porque podería haber devolucións duplicadas. En definitiva, estáse facendo un exercicio para desincentivar a presentación do requerimento para que reembolsen ese cobramento indebido do céntimo sanitario. E outra pregunta, quen vai a pagar esa devolución? Feijóo, aquí en Galicia, súmase o suposto de que as comunidades autónomas están libres de pagalo, porque o titular dese imposto é o Estado. Non obstante, Montoro xa advertiu en numerosas ocasións que as comunidades autónomas son corresponsables desa devolución. En definitiva, que entre o dilatado que vai ser o proceso e a falta de asunción de responsabilidades por unha ou a outra administración, o único que sabemos seguro é que ata agora quen pagou foi o usuario, que é quen agora, por outra banda, se atopa con dúbidas e dificultades para reclamar a devolución. A verdade é que resulta un tanto demagóxico acatar a sentencia e dificultar ao mesmo tempo a tramitación das reclamacións, ou non clarificar siquiera os medios suficientemente. Por iso, e tendo en conta, ademais, a delicada situación que está atravesando a economía tanto de empresas como de familias, entendo que vostedes terán a ben apoiar a iniciativa na que instamos, por un lado, a Axencia Estatal Tributaria a devolución de denominado céntimo sanitario por ser un ingreso indebido e declarado ilegal por parte do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Tamén, por outro lado, pretendemos que a Xunta de Galicia cuantifique, de acordo coas asociacións de transportistas, cal é o importe do gravamen susceptible de ser reembolsado. Exiximos, ademais, ao presidente da Xunta que inicie as xestións pertinentes para garantizar a devolución do imposto de ventas minoristas de determinados hidrocarburos no menor tempo posible, clarificando as canles precisas para solicitar o seu reembolso. E, por último, gustaríanos tamén un acordo para apoiar a esta institución, a Diputación Provincial de Lugo, na súa pretensión de cobrar o que lle foi recaudado de xeito indebido co céntimo sanitario e que ascende a cantidade de 93.000 euros. Gracias. Tede no tempo xusto. Primeiro turno para o Partido Popular. Quen vai a ser o que... moi ben, 6 minutos. Gracias, señor presidente. Buenos días. Esta moción ven a pedir que se cumpla unha sentencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea. E o noso grupo, claro que está de acordo con que se devolva este imposto aos que se lle cobraron ilegalmente. Efectivamente, en estes 10 anos que se leva que estuve implantado o imposto,
pasaron distintos gobernos de distinto color. Mesmo aquí en Galicia estuvo gobernando o bipartito que ahora critica este imposto, pero cando estuvo el mantuvo co fácil que era sacalo, gobernando. Pero hai unha cousa clara, que hai unha sentencia e hai que cumplila. O goberno, por medio da Axencia Tributaria, está dando toda a información e formas para presentar as reclamacións e indicando os requisitos que se deben cumplir para que o maior número de perxudicados deste céntimo sanitario poida recuperalo. En un principio, nada máis. Gracias. Segundo turno, 3 minutos máximo, doña Pilar. Moi ben. Gracias, señor presidente. Unha vez máis volvemos a falar da herencia. Ben, a min gustaríame aclarar que o Partido Socialista, o BNG, cando gobernaron no bipartito, ou mesmo cando se gobernou no Estado, en ningún momento se fixo o que se fixo a posteriori. Mire, quen creou o imposto? O imposto foi creado polo Partido Popular, gobernaba Aznar e Montoro era ministro. En Galicia, quen o impuxo por primeira vez cando só se cobraba na Comunidade Autónoma de Madrid? Impuxo un goberno do Partido Popular, de Manuel Fraga. Quen elevou ao máximo este imposto cun claro afán recaudatorio? Fixo o presidente Feijóo, fixo o ano pasado. No mes de xaneiro do 2013 legalizouno, a posteriori incluíno nos orzamentos para o 2014 para recaudar, tal e como el dixo, 53 millóns de euros para as arcas da Xunta de Galicia. Agora hai unha sentenza, antes non a había. E vostedes están gobernando na Xunta, están gobernando en Madrid. Así que, en lugar de exercer puramente, como ven sendo habitual nestes debates, como defensores do seu partido, a min gustaríame que nos apoyaran nesta moción. Vostedes din que están de acordo con que se cumpla esta sentenza e que lle pidan a Núñez Feijóo que a Xunta de Galicia poña os dispositivos para que a xente teña claro como ten que facer para reclamar este céntimo sanitario. E tamén que nos apoyen na moción, porque, miren, volvendo ao tema da moción anterior, con eses 93.000 euros, seguramente podíamos zanjar algún asunto como das pallozas de Piornedo. Moitas gracias. Desexa facer o segundo turno, 3 minutos máximo. Si, xa lle anuncio que sí que vamos a apoiar esta moción. O que pasa é que sigo dicindo que os distintos gobernos que pasaron e que tuveron opción de sacar o céntimo sanitario, que era tan fácil como eso, sacar o céntimo sanitario, pois non o sacaron. Ou seña que non digo que efectivamente sí que o puxo o Partido Popular e tal, pero os gobernos que viñeron posterior en plan de recaudar de maravilla. Bueno, nada máis. Gracias, señor presidente. Último turno para o Goberno. Sí, simplemente darlle a benvida ao Partido Popular ao lado dos máis débiles nesta ocasión, dos que nos damos conta de que quen paga a factura da crisis están sendo as familias, as pequenas e medianas empresas. E isto, por desgracia, estámolo vendo cada día, estámolo vendo en Sogama, estámolo vendo na subida da luz e tamén nos bandazos enerxéticos que dá o Goberno nos que supostamente iban a poñer orden. Nada máis, benvidos. Gracias, dona Pilar. Votamos entón, damos por feito que hai unanimidade nesta moción. Pois unanimidade. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 7, proposta do equipo de Goberno da Deputación de Lugo relativa á denegación das axudas ás razas autóctonas. Do Goberno, don Mario Outeiro. Grazas, señor presidente. Traemos nesta ocasión unha proposta na que contamos volver a arrincar a unanimidade do Pleno da Deputación de Lugo, tamén en consonancia coas unanimidades que houbo en distintas corporacións municipais da provincia de Lugo. Non sei se o fan nesas ocasións por sensibilidade con gandeiros afectados ou porque tamén hai moitos concelleiros do Partido Popular afectados por esta medida.
En abril de 2008, a Consellería do Medio Rural, naquele intre gobernada dirixida polo nacionalista Alfredo Suárez Canal, sacaba unha liña de axudas dirixidas aos titulares de explotacións gandeiras de razas autóctonas que desenvolvan actuacións destinadas á produción baseada nos recursos naturais dispoñibles, en consonancia tamén coas políticas que recomenda a Unión Europea. Unha produción agraria máis acorde co medio natural e a satisfacción tamén da demanda de alimentos sans e de calidade. Trátase de razas como porco celta, ovella galega, ou as cachenas, as caldelás, as vianesas, frieresas, limiás en vacún. Mais o que aínda moitos descoñecen é que tamén unha raza moi extendida, sobre todo no sur da provincia de Lugo, como é a raza rubia galega, tamén estaba comprendida nesta liña de axudas. Así, a Consellería de Medio Rural e os titulares das explotacións gandeiras asumían durante 5 anos unha serie de compromisos. Por unha banda, os gandeiros comprometíanse a cumprir medidas relacionadas coa hixiene e a sanidade animal, co axeitado mantemento da superficie agraria e coa propia orientación na recría das granxas, pero tamén, por outro lado, por outra banda, a Consellería comprometíase ao pago de ata 156 euros por animal reproductor. Unhas axudas que estaban incluídas nas medidas aprobadas no Plan de Desenvolvemento Rural de Galiza, o PDR, e que se financiaba, como todos coñecedes, con fondos FEADER, complementado tamén con achegas, por suposto, da Xunta de Galiza e do Estado. Unha vez chegado Feijóo á presidencia da Xunta, dado que non podía eliminar estas axudas, comezou un constante recorte dos importes que viñan recibindo os labregos. Recorte que no 2011 chegaba ao 45% sobre a cantidade aprobada inicialmente. En a campaña correspondente ao ano 2012, que aínda agora se ven de resolver, por certo, con innumerables erros, é cando se amosa o desprezo máis absoluto polos gandeiros galegos, xa que se reduce o importe destas axudas en máis dun 75%. Por riba, cambian unilateralmente e sen xustificación algunha a avaliación dos criterios feitos na convocatoria. Deste xeito, das 1.064 explotacións que presentaron a solicitude do ano 2012 e viñan reunindo requisitos dende o 2008 e cumprindo os compromisos adquiridos nese contrato e, polo tanto, percibindo a axuda comprometida, tan só 158 explotacións recibirán a axuda correspondente ao ano 2012. Último ano, insisto, do compromiso acordado. As outras 906 foron excluídas, entre elas 476 da provincia de Lugo por falta de crédito da partida correspondente da Consellería de Medio Rural. Partida que no 2008 estaba dotada con 1.732.000 euros e no citado 2012 só con 595.000 euros. É dicir, máis de 1.100.000 euros menos, o que provoca esta grave discriminación aos centros de explotacións que, cumprindo todos os requisitos da convocatoria, quedaron excluídos. Os labregos cumpriron, dende logo, a súa parte de acordo. De feito, se algún deixou de facelo, retirábase a axuda coa obriga da devolución do importe íntegro, incrementando tamén cos xuros de demora dese importe. A Xunta incumpriu. De cada 5 gandeiros que solicitaron esta axuda, 4 non a van a percibir. Por tanto, o equipo de Goberno da Deputación considera que, ademais dunha actuación inxusta e irresponsable, trátase dun erro estratégico, xa que se pode malograr a potencialidade de producións de carne de gran calidade que temos no país, por suposto, dándolle tamén ventaxas a nivel competitivo aos nosos competidores máis directos. Por iso manifestamos a nosa preocupación, non só por esta actuación continuada no tempo, senón tamén pola posibilidade de que esta sexa o preludio do abandono desta liña estratégica de actuación no futuro PDR que está pendente de redactar e que vai rexir o período dende o 2014 ata 2020. Por iso, sometemos a aprobación do Pleno os seguintes acordos que tedes na proposta: instar a Consellería de Medio Rural a que asuma as obrigas contraídas cos labregos galegos e que proceda ao pagamento das axudas comprometidas a todos aqueles gandeiros que superaron o proceso de adxudicación e cumpriron os requisitos exixidos ás explotacións gandeiras,
financeiras, pero tamén estará a mesma Consellería a manter no PDR que se aprobe para o novo período 2014-2020 a liña de axudas que respondan aos criterios de recuperación de razas autóctonas e de explotacións gandeiras en extensivo para a produción, como dicía antes tamén, de alimentos sans e de calidade. Moitas grazas. Por parte do Partido Popular? Moi ben. 6 minutos, máximo. Sí, presidente. Señores e señores diputados, eu querría tamén facer extensivo as condolencias neste momento ao que decía o presidente aos 3 fallecidos que neste momento debe haber no accidente marítimo de Vigo, que se non teño mal entendido creo que deben ser 2 gallegos e un marroquí, me parece. Entón, quería tamén desde o Grupo Popular facer extensivos as condolencias aos familiares desta xente afectada. Entrando xa no tema da proposta do equipo de goberno, pois eu diría que unha vez máis nos presentan aquí, desde o equipo de goberno, que entendo que é Bloque e Partido Socialista, pois un tema, digamos, outra vez de demagoxia, como se suele facer con moita frecuencia, que, evidentemente, eu creo que está claro que por parte do Partido Popular, por parte das administracións do Partido Popular, Xunta de Galicia, Goberno Central, Concellos, etcétera, se leva demostrado ao largo dos anos que se fixo evidentemente unha defensa, eu creo que reconocida por todos, do sector agrogandeiro. E profundizando máis en esta proposta, pois non hai que olvidar que é un decreto do goberno bipartito, do 2008, onde dice que isto se pagará con transferencias do Estado. Evidentemente, as transferencias do Estado son as que son. En este momento hai unha cantidad máis pequena, que hai algo que a min me chama a atención, que desde os gobiernos, desde os representantes dos gobiernos responsables da crise económica deste país, pois todos os días nos están falando dos recortes que fan os gobiernos que realmente son responsables, porque eu diría que o que se fan non son recortes, senón que é unha constante racionalización do gasto e da responsabilidade á hora de xestionar os impostos de todos, que con moita frecuencia e a moita xente lle costa moitísimo esforzo pagar. Entón, eu creo que o dos recortes a veces hai que interpretalo da maneira correcta, que é preguntarnos se aos ciudadanos realmente lles queremos cobrar todavía máis impuestos, porque o que nos están propoñendo os que nos dicen que non fagamos recortes. Claro, eses mesmos que nos dicen que non fagamos recortes, cando saliron do goberno bipartito, deixaron un gasto a maiores de máis de 2.000 millóns de euros que houve que devolver. Ademais, por unha mala contabilidade do propio goberno central, que tamén era do mesmo partido. Entón, todas esas cuestións é polas que eu digo que nos volven a traer aquí outro tema que é de suma demagoxia. E, por outro lado, evidentemente, nosotros estamos dispostos apoiar efectivamente ao sector agrogandeiro, porque é un sector vital, sobre todo para a provincia de Lugo, e eu quero anunciarlles que me parece que, pola información que eu teño, que no PDR 2014-2020 sí que se vai incluir. E, evidentemente, neste momento hai unha partida orzamentaria que é máis escasa e que, polo tanto, os gandeiros de explotacións de animales autóctonos e razas en peligro de extinción, evidentemente, van ter unha aportación máis pequena, o cual non nos gusta, evidentemente que non nos gusta. E claro que nos gustaría que se mantuvera ese tipo de axudas, como todas as demais, pero como tamén nos gustaría que se mantuvera o subsidio de desempleo a toda a xente que está parada, e non pode ser, ao mellor. Por qué? Porque chegamos a unha situación económica insostenible neste país, e que esa situación económica ven de unha situación de bonanza que con os gobernos, con unhas actuacións, nos levaron a este tipo de situación. Entonces, agora, non hai que recortar, señores, creo eu. O que hai é que racionalizar o gasto, para que os nosos ciudadanos señan capaces de pagar os impuestos, porque eu creo que nos costa moitísimo traballo facelo. E como iso é así, e todo o demais é demagogia, porque se pode pedir o que se queira para calquera sector, e eu estaría encantado, estou encantado de pedir calquer tipo de axuda para o sector agrogandeiro, no cual estuve en toda a vida e sigo estando,
pois me parece que o resto é fazer demagogia. Entón, evidentemente, desde o Partido Popular, desde a Xunta de Galicia, desde o Goberno de España, se vai intentar que estas axudas se manteñan no PDR 2014-2020 e, polo tanto, nosotros, evidentemente, que estamos de acordo con que haxa aportacións ao sector agrogandeiro, que lle ven ben e que, además, é un sector sumamente importante para a provincia de Lugo, que, ao mellor, dito seña de paso, como é un sector sumamente importante para a provincia de Lugo, ao mellor esta institución na que estamos, ao mellor tamén podía facer un pouco máis por melloralo. Eu creo que tamén se podía facer un pouco máis. Bueno, eu xa sei que algo lles causa risa, pero ao mellor ao gandeiro non lles causa risa. E a prueba deso está nos resultados que vamos tendo ao largo do tempo, ao largo dos anos, ao largo da provincia. Entón, eu creo que aos gandeiros non lles debe causar risa. Non a pode causar, pero aos gandeiros creo que non. Por lo tanto, nosotros, en principio, non estamos plenamente de acordo con este tipo de propostas, aunque sí estamos de acordo que a axuda, co apoio aos gandeiros, tanto aos de razas autóctonas como aos demais, porque entendemos que o sector agrogandeiro é moi importante e, sobre todo, para esta provincia é importantísimo. Por lo tanto, eu lle recomendo a esta Diputación, os seus gobernantes, o seu equipo de goberno, que fagan un esforzo, ao mellor, de interpretar realmente o que necesitan os gandeiros. Interprétenos realmente e despois haberá como os gandeiros tamén interpretarán a súa forma de gobernar. Moitas gracias. Xusto no tempo. Segundo turno para don Mario Outeiro, 3 minutos máximo. Grazas. Supoño entón que a votación será en contra, non? A verdade que me falou de moitas cousas, pero non se centrou nada na moción que temos entre mans. Hai unha cousa que tamén me sorprende moito de vostedes en xeral, non? Que é o uso tan correcto que fan do idioma galego. Por certo, un idioma tamén que o pisan moito, non vostedes, pero si os seus compañeros de partido, non? Ese dominio da lingua que fai que o recorte se chame racionalización de gasto e que se chame demagoxia a unha proposta que defende, bueno, pois que se manteñan as axudas aos gandeiros. Unhas axudas que vostede tilda de máis escasa cando estamos falando de que os fondos para este ano, bueno, último ano do 2012, é o 30% das axudas iniciais do 2008, non? Por lo tanto, bueno, é curioso o dominio da lingua que teñen. Dende logo que a práctica eliminación das axudas desta do 2012, ademais de injusta e injustificada, supón dende logo un grave menoscabo para as explotacións gandeiras, sobre todo para aquelas que realizan a súa explotación en extensivo, non? Para o que grandes zonas de Galiza teñen moitas potencialidades, en algúns casos, sendo a única orientación productiva que se adapta ás súas características, non? Así, medidas como estas afectan de forma moi relevante ás comarcas da montaña e fundamentalmente a Lugo e Ourense, non? En moitas das cales estas explotacións son extensivo que teñen, ademais, o valor engadido de teren recuperado razas autóctonas de vacún de carne e contribuído a manter o noso patrimonio xenético e cultural, son a única actividade que se mantén no sector primario. A maiores, por suposto, favorecen que o noso país non se converta en pasto do lume, para o cal hai que investir importantes cantidades de diñeiro dentro dos orzamentos autonómicos e para o cal xa saben que de media se gastan 6 euros por cada metro cadrado de lume extinguido. Non entendemos para nada como a Xunta de Galiza castiga a produción extensiva, xa que é o tipo de orientación, por certo, que se vai a primar na nova política agraria común, e a que tamén é a liña a seguir polos restantes países europeos atlánticos. En lugar diso, o Partido Popular vai por libre e escolle fomentar un modelo de produción que se atopa nun túnel sen saída, precisamente o da compra de alimentos alleos ás propias explotacións. O pasado 18 de marzo, máis de 200 gandeiros afectados se concentraban diante da Xunta de Galicia e ameazaron conseguir facendo se non se arranxaba o conflito. Ali a gran delegada territorial da Xunta en Lugo negábase a recibir aos gandeiros nun acto máis de xordeira propio dos gobernos do Partido Popular, cousa que a día de hoxe todavía está sen arranxar, xa que non nos recibiu. Hai que lembrar que na campaña xa de 2012 a Xunta de Galicia tentou suprimir esta axuda, pero que se salvou grazas a unha campaña intensa polas distintas comarcas afectadas por parte dos gandeiros, con distintos recursos de reposición e queixas ao valedor do pobo por parte dos gandeiros afectados.
Nestas queixas exixíaselle á Consellería do Medio Rural que rectificara e que se mantiveran as axudas, e isto deu resultado e forzouse o Partido Popular a mudar de opinión e a manter finalmente este programa. Por que non imos lograr cambiar a vontade do Goberno da Xunta nesta ocasión? É verdade que me remato preguntando que vai pasar con estas axudas do 2012, con esta resolución. Unha resolución que chegaba tarde, que foi notificada só aos gandeiros a través do Diario Oficial de Galicia, ateigada de erros, externalizada a unha empresa que había funcionarios suficientes para resolvela, vanse corrixir, vaise sacar unha nova orde. Dende logo que a Xunta aboca a extinción das devanditas razas autóctonas e despois, cando queden poucas, botarémonos as mans á cabeza e habrá que volver a sacar novas axudas para axudalas. Como dicía Xosé María Díaz Castro, o gran poeta guitiricense, homenaxeado nesta ocasión polas letras galegas, un paso adiante e outro atrás Galiza. Segundo turno, don José Pardo. Moitas gracias, presidente. Bueno, non sei exactamente que é o que quixo decir cando decía que mal utilizábamos o idioma galego. A mellor é porque non nos falamos correctamente algúns. Pois eso pode ser, pero bueno, me parece que eso non é o importante do debate, se ese é o tema. Que se chame demagoxia, que lle chamemos demagoxia, pois é lógico. Eu xa sei que a ustedes eso non lles gusta. Non lles gusta que lles chamen demagogos, pero realmente é o que fan constantemente. Porque despois de haber creado a situación, volvo a insistir, de falta de financiación pública para calquer tipo de actuación, despois agora son ustedes os que reclaman que esa financiación se volva a poñer. Pois explíquense. Pois oigan, non creen as situacións que crean cada vez que gobernan neste país. Non as creen. Claro, porque ustedes cando chegaron ao goberno generalmente se encontraron diñeiro para gastar o que lles deu a gana. E cando os deixaron nesa situación, como lles acabo de decir eu da Xunta de Galicia, que eu xa sei que a ustedes non lles gusta que lles recorden a herencia, non lles gusta, pero é que as herencias están aí. Entón, como están aí, pois hai que recordarlles. Nosotros non nos vamos a deixar de recordárllela por moito que a ustedes non lles guste. Entón, ustedes deixaron a Xunta de Galicia 2.000 millóns de euros para devolver, que mal gastaron, porque fixeron mala contabilidade entre a Xunta e o Goberno Central. Entón, en base a eso, pois claro que evidentemente hai que facer unha serie de axustes. Porque senón tendremos que seguir subindo os impostos aos ciudadanos. Eu creo que non están nesa línea precisamente, nin están nesa posibilidad. Por lo tanto, a práctica eliminación das axudas, pois eu creo que eso non é verdad. Porque, además, non hai máis que ver a PAC que se está negociando, o que se conseguiu unha PAC, que se conseguiu unha PAC polo menos como a que había no período anterior, cando se preveía que as axudas iban baixar enormemente. Estes gandeiros tamén entran en ese tipo de axudas. Non olvidemos que estes gandeiros tamén poden cobrar do orden de 200 e pico de euros por cada vaca nodriza, que esas vacas autóctonas, eses animales autóctonos tamén son vacas nodrizas. Que hai un pagamento único a CES que pode rondar os 500 euros por hectárea. Non olvidamos todo ese tipo de axudas. Non olvidamos que o goberno da Xunta puxo no 2009 casi 20 millóns de euros para o sector lácteo, que tamén é agrogandeiro, etcétera, etcétera. E cando me fala dos gastos do lume, hombre, pois eu creo que se non fora porque foi tan grave, casi me facía gracia que ustedes precisamente falen dos gastos do lume cando xestionaron a peor época de incendios de toda a historia de Galicia, sendo ustedes responsables do goberno. Entón, eu creo que algunhas cousas mellor serían non a sacar. Pero non teño memoria. E que vai pasar que as axudas? Pois o que lles estou dicindo. A Xunta ten a intención de metelas no PDR, a PAC está aí, que se está perfilando os últimos detalles para que os gandeiros de Galicia teñan unha situación como mínimo tan boa como a que tiñan antes. Entón, eu creo que ese é un éxito e un avance por parte da política agraria común, do Goberno de España, do Goberno da Xunta de Galicia, do Goberno de España, sobre todo por outras cousas, porque ustedes que son... Ten que ir rematando. Perdón, presidente, que termino nun segundo. Que se lles encha a boca de decir que defenden os máis débiles, pois ustedes non foron quen de poñer un límite por arriba aos grandes terrateniantes de cobrar a PAC. Pois o Partido Popular sí que o vai poñer, sí que o está poñendo, e que iso é a primeira vez que se fai con un goberno de dereita, de centro-dereita. Non, xa sei que a ustedes non lles gusta que lles digan isto, pero é a verdad. Entón, a verdad, pois que lle vamos facer?
E, ademais, por abaixo, aos pequenos produtores tamén se lles vai a facilitar moitísimo a burocracia, co cual, nosotros, evidentemente, que como estamos moi de acordo que as axudas aos gandeiros, pois eu anuncillo que nosotros nos vamos a estar en este tema. Porque nunca vamos a apoiar temas demagóxicos. Gracias, presidente. Para o Goberno, no Mario Outeira. Fálame da herdanza recibida. Ustedes recibiron unha herdanza de 3.000 millóns de débeda, teñen agora preto de 9.000 millóns de débeda, non? A Xunta de Galicia, os magníficos xestores que se converteron o Partido Popular. Fálame vostede tamén da política agraria común, cando no Estado español aplicáramos os mesmos criterios que en Francia, os gandeiros galegos recibirían o dobre do que van recibir coa nova política agraria común. A verdade que sigo me considerando un inocente, xa que despois de 3 anos confiando en que iban a votar favorablemente esta moción, pois ao final vanse abster, non? Unha moción que defende a un sector que vostedes xa levan golpeado pero fortemente, non? Coa non renovación do contrato de explotación sustentable, coa paralización do Bantegal, a falta de defensa dos intereses das granxas galegas, como dicía antes na PAC, e un longo etcétera. Tampouco entendo que haxa tan distintos criterios entre o grupo provincial, que previsiblemente vaise abster, e os distintos grupos municipais da provincia que votaron a favor. Véxase o Corgo, o BCRA, pero moito menos entendo como esta diferenza de criterios se pode dar nunha mesma persoa, como é a do seu compañeiro alcalde de Baralla, deputado provincial, que a maiores fixo no pasado pleno municipal, un magnífico alegato de defensa dos gandeiros afectados, segundo as crónicas políticas. Na última sesión plenaria dicíalles que algo farían para que os cervantegos, ao igual que o resto da montaña lucense, non confiaran no Partido Popular. Con medidas como esta e votacións así tan lights como a que fan, a abstención, por parte dos seus deputados máis próximos á resposta, dende logo que a teñen servida en bandeixa. Pero a verdade, que se pode agardar dun goberno que está dirixido por unha persoa que aínda hoxe se está preguntando por que o nome das vacas é feminino? Que se pode esperar? Nada máis. Moi ben, pois imos a votar. Votos a favor da proposta do Goberno, 13 votos a favor, manifestada a abstención por parte dos membros do Partido Popular, 12 abstencións, por tanto, proposta aprobada. Seguinte punto do orden do día, señor secretario. Asunto número 8, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao cumprimento en materia de benestar social, SAF e igualdade na Deputación Provincial de Lugo. Parte do Partido Popular, vai a defender vostede. Moi ben, ten 6 minutos. Neste punto 8 da actual sesión plenaria toca falar das competencias desta institución e toca falar, sen dúbida, para os máis sensibles, como decía a compañeira fai uns minutos en puntos anteriores. O que trae hoxe o Grupo Provincial do Partido Popular é, unha vez máis, pedirlle a esta institución que cumpla a normativa de servicios sociais, concretamente o Decreto de Servicios Sociais, que un ano máis a cuantía consignada para esta finalidade, concretamente 675.000 euros, revélase manifestamente insuficiente para garantir a prestación dos servicios sociais na nosa provincia e, polo tanto, para cubrir o mínimo competencial establecido no Decreto 99/2012. Unha vez máis, esta institución, o Partido Popular debe recordarlle a esta institución que está incumplindo a normativa de servicios sociais. E, unha vez máis, pídelle que rectifique, que cese na súa teima da insumisión e que, dado que a cantidade económica é importante, pero non é suficiente, que mude nese enrocamento de deixar ao descuberto en perigo un importante número de persoas nos nosos concellos. Se apostan, como dicen, polo rural e polo seu benestar, sen dúbida, este é un exemplo, o apoio a esta moción para materializado. Na segunda parte, e non menos importante, e sabendo que esta sesión tiña que celebrarse en marzo e por razóns que todos coñecemos foi trasladado este mes, que era o mes que no seu día 8 está dedicado á muller traballadora. Creo que é importante que esta institución tamén manifeste
a implicación en potenciar políticas e programas de apoio ao emprendemento femenino e que, se non pode facelo nesta anualidade de 2014, como mínimo se manifeste ou teña en conta para os orzamentos seguintes. Como decía, no que atiñe aos servizos sociais básicos, a cantidade de 675.000 euros revélase manifestamente insuficiente. Non está garantindo o mínimo competencial e, o que é peor, nin o diñeiro nin os feitos están a respaldar os grandes titulares que anuncian o mantemento deste servicio ao largo desta provincia. Esta institución está a pagar só 17 de cada 100 euros que debería asumir e deixando deste xeito descuberto un 83% do servicio. Esta institución, ademais, mostra un pouco compromiso ca igualdade e, como tamén recordamos en sesións anteriores, pero aquí non está de máis tampouco poñer en evidencia, fixo un recorte dun 41,67% a partida destinada á igualdade. Esta institución, sen dúbida, tamén recorta e prácticamente parteuno pola mitad. Por todo iso, e como calquera das dúas iniciativas son especialmente importantes para a nosa provincia, ben seña polos destinatarios. Estamos falando dos usuarios de servicios sociais. Estamos falando das mulleres, que é certo que dende o ano 2011 continúa aumentando a presencia femenina na xeración de novas iniciativas emprendedoras e o índice de emprendemento femenino aumenta en torno a preto dun 1% en relación co ano 2011. Hai unha representación femenina maior nas empresas representadas no IBIX. Eu creo que evidentemente se está dando un paso, pero si é certo que esta institución hasta agora non demostrou ningún tipo de compromiso con esa línea de actuación. Creo que a nosa responsabilidade non só criticar e fiscalizar, que tamén, pero tamén é traer iniciativas. A primeira é importante porque estamos pedindo a esta institución que cumpla a normativa. E a segunda, porque é unha proposta de futuro, unha proposta constructiva que seguro vostedes terán a ben estudiar con detalle. Neste primer turno, creo que a exposición, tanto na exposición de motivos da propia moción como que dixe no meu turno de palabra, creo que é suficientemente gráfico para defender, para que quede claro cal é a nosa postura e do cal, por suposto, pedimos un apoio agora que toca falar desta provincia, agora que vimos acostumados a que seña o Partido Popular quen defenda os intereses dos lucenses na nosa provincia, porque esta institución e concretamente este órgano normalmente está sendo utilizado para mandar titulares a outras institucións, pois aquí toca demostrar que efectivamente cumplimos a normativa, pensamos nos máis débiles e apostamos polo emprendemento femenino, que é do que se trata nesta iniciativa. Moi ben. Por parte do BNG, Antonio Veiga, 6 minutos máximo. Sí, bon día a todos e a todas. Creo que é a segunda ou terceira vez que vamos a debatir esta moción desde o ano 2012 para aquí. Lóxicamente, o Partido Popular sigue dicindo o mismo. Hai unha aportación interesante a este debate hoxe porque a portavoz do Partido Popular dice que a aportación que fai a Diputación é importante, pero non suficiente. Pero, bueno, xa empeza a recoñecer que é unha aportación importante e que é a única aportación. Esta institución é a única que está facendo unha aportación para o SAF, porque a Xunta non pon cartos despois do decreto de 2012. E xa sei, seguro, que na segunda intervención, igual que a fixo en mocións anteriores, no ano pasado, pois falarános da lei de dependencia e que invierten tanto en lei de dependencia. Sí, o que non vai a decir, obviamente, que a lei de dependencia os cartos venen do Estado e que pon os cartos, bueno, son partidas finalistas e desde logo que hai que aplicalas. E o que non vai decir tampouco é que a lei de dependencia é unha lei progresista, unha lei que desde logo que non foi feita polo Partido Popular, porque o Partido Popular non cree nos servicios sociais, non cree nos servicios sociais públicos e gratuitos. Eso está máis que demostrado, non lle vou a discutir, simplemente o afirmo, non? E
E, bueno, están ustedes nesa tesitura, efectivamente, o da operación de apendicitis, pois non é unha broma, non? Porque, como digo sempre, o conto é triste, pero, bueno, chegarán vostedes a pedirnos que poñamos mestres nas escolas, incluso, non? Chegarán a ese extremo a pedirnos que poñamos tamén mestres nas escolas ou que ampliamos o Hospital da Costa, tamén desde a Diputación, porque vostedes non o van facer. Bueno, está caendo a cachos polo que vimos estes días, lonxe de ampliálo, non? E, bueno, o que me sorprendeu xa hoxe foi casi entender que a destrucción da capa do ozono é culpa nosa tamén. Digo porque a culpa dos incendios tamén é nosa, non? Os incendios tenen moito que ver coa destrucción da capa do ozono, ou tenen algo que ver. Seguro que tamén é culpa nosa, polo que dixo o señor Lombao tamén, non? Parece ser que a culpa dos incendios foi cando gobernou o Bloque Nacionalista Galego na Consellería de Medio Rural. É unha perla cultivada que sacou tamén o señor Lombao. Así que nesta primeira intervención, moi pouco máis que dicirlle, señora Candia, dicirlle que esta é a única institución que está poñendo cartos na provincia de Lugo para o servicio de axuda no fogar básico. Explique que fixo o seu goberno, o goberno do Partido Popular, o goberno do Estado, cando dun plumazo, sin falar con alcaldes, nin falar coa Federación de Municipios, nin con naide, suprimiu a teleasistencia dunha tacada. Cando se poñía o 65%, cando poñíamos desde a Diputación o 35%, que tuvemos que subir ao 50%, despois o outro 50%, poñelo os concellos, nunha reunión que tuvemos aquí. Deso, seguro que probablemente na segunda intervención non diga nada. É que gardaron totalmente silencio cando ocorreu eso. Non vin ninguna voz que se rebelara contra esa medida do Goberno do Estado, suprimindo a teleasistencia domiciliaria. Por lo tanto, vostedes non creen nos servicios sociais públicos e gratuitos, non creen no rural e, desde logo, que non creen na provincia de Lugo. Sabemos que o señor Feijóo pasa olímpicamente da provincia de Lugo. Sei que é unha pataca quente a que tenen, sei que é un cáliz difícil de tomar o que tenen ustedes, señores diputados do Partido Popular. Por lo tanto, nós seguimos un ano máis poñendo cartos po servicio de axuda no fogar básico, algo que non fai a Xunta, non nos pon a Xunta, e non entremos xa a debatir a Lei de Servicios Sociais, como lle dixen noutra ocasión, se no artigo 50 e tantos, pois dice que esas competencias tenen que ir acompañadas de transferencias económicas. Seguro que ten apuntado para a segunda intervención, pero, bueno, xa lle anticipo cal vai ser a resposta. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, don Manuel Martínez, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Obviamente, esta moción non é a política do absurdo, é a política de endosarlle a esta institución as carencias do goberno do Partido Popular, que é o único leitmotiv que trae aquí a delegada da Xunta nesta institución, señora Candia, sesión tras sesión. Como dixo usted, a terceira ou cuarta vez que se debate como son todos os problemas, nesa afán por culpabilizar e criminalizar esta institución de non resolver os servicios sociales e todos os problemas que ten esta provincia, nas que a Xunta de Galicia, desde que o goberno do señor Feijóo, non invirte ningún euro que non teña que invertir, que non veña por lei, e a veces hasta temos que ir aos xulgaos para que nos dé o que nos quitou irregular e ilegalmente. E esa é a realidade da política do Partido Popular. Mire, esta moción é o exemplo do fracaso da política social do Partido Popular, tanto a nivel estatal como autonómico. É o exemplo do fracaso dun goberno incapaz de asumir as súas competencias e facelas cumplir. É o exemplo da política ratera que practican vostedes cos dereitos e liberdades dos cidadáns. É o exemplo da política cobarde do Partido Popular de botar a culpa aos demais hasta chegando ao extremo e ao absurdo de botarlas aos seus, como fai o señor Rueda cando culpa o goberno do retraso da súa reforma local. Reforma local que dice que as xuntas e as autonomías teñen as competencias en servicios sociales. E nós, algúns ayuntamientos, xa lle mandamos tamén cartas á Conselleira de Traballo
para que nos explique que facemos cos pais, cas guarderías, etc., porque, en teoría, estamos pagando os concellos e aguantando os concellos nesa política parasitaria da Xunta cos concellos que non mantén un solo servicio se os ayuntamentos non poñen o 50% e, obviamente, nin contesta. A iso chegan ustedes, a botarse a culpa a ustedes por non asumir as competencias que o Partido Popular de Madrid dice que son de ustedes e que ustedes dicen que son dos ayuntamentos e que se arreglen. E, encima, competencias sin cartos, como fixeron co SAF, porque aquí sí que hai cartos para todos. Decía o señor Lombao que non había cartos. Mire, hai cartos para os bancos. 100.000 millóns de euros van gastados nos bancos, que non os vamos a recaudar. A min parece ben que se axude aos bancos, pero que devolvan os cartos como nos fan co resto dos ciudadanos. Mire, vai gastado en automóviles. Canto levan ustedes invertido nos automóviles, subvencionando? Vai invertido, ahora xa se dedican hasta a rescatar autopistas. Pois mire, se cada cos cartos das autopistas podíamos pagar os servicios sociales deste país, a educación pública e manter os servicios que tiñamos. Empece usted a sumar. E incluso hasta temos que rescatar a Sogama, que é unha empresa na que o 49% é capital público. Unha empresa privada perde cartos e teñen que ir os ayuntamentos a rescatar a esa empresa, porque a Xunta de Galicia é incapaz de asumir as súas competencias ou de exigirlle a esa empresa o que ten que facer, cando, ademais, dicen por aí os técnicos que a basura é un dos elementos de futuro e de maior probabilidade de beneficios. Pero, bueno, ustedes, obviamente, tampouco se enteran deso. Demagogia, mire, demagogia o que fan ustedes dicindo unha cousa nun lado e outra noutro. E vou seguir de que exemplo esta moción. É a donde están ustedes levando as súas políticas en servicios sociais a este país. O segundo posto no ranking europeo, despois de Rumanía, na situación de pobreza. Esa é a realidade dos 5 anos de goberno de Feijóo e os 2 que leva Rajoy. Porque, mire, cal é o balance das súas políticas sociales, da destrucción de políticas sociales por parte de Feijóo do señor Rajoy? Mire, SAF, desmantelado. Como dixen algunha vez, e perdón a expresión, primeiro nos la metieron moi suavemente, con un 20%, e ao ano seguinte quitaronnos 80%. SAF, deteriorado. Encima os ayuntamentos, ustedes obviamente non, porque ustedes defenden o interés da Xunta de Galicia non o interés general, os ayuntamentos do PP non recurriron a sentencia onde lles quitaban iso. Outros concellos, por suerte, van obligar e deixar no seu sitio a Xunta de Galicia facéndolle devolver os cartos que nos quitou irregular ou ilegalmente, como dicen as sentencias. Recorte drástico do plan concertado de servicios sociales. Un doble vertente, recortar as políticas sociais e asfixiar os concellos. Privatización dos servicios públicos, que aí é onde ustedes inciden. Tratar de desviar todos os servicios, porque é un mercado tamén importante como o da basura, para as empresas privadas. Xa acaban de liquidar outro día o consorcio. Que mire que lles molestaba o consorcio. Eu xa sei que ustedes, ao contrario que facemos nosotros, mantendo as cousas que fai ben o goberno do Partido Popular, o que ustedes entraron aquí foi para desmantelar todos e que non quedara resquicio da política nin social, nin de outro tipo do goberno bipartito. Da pobreza e exclusión social, xa acabo de dicir onde estamos. O seu traballo en políticas sociales, basicamente, a destrucción dos postos públicos das persoas que estaban nesas institucións. Da dependencia que quere que lle diga. É unha lei que non lles gusta e os únicos dependientes que se aprobaron aquí nos 5 anos que leva gobernando Feijóo foi antes das eleccións autonómicas. Do resto, dependencia que é persona que more e que non vai a utilizar o servicio, automáticamente se amortiza. E esa é a realidade social de ustedes, das oficinas de inmigración, que son políticas sociales, que quere que lle diga? Da construcción de infraestructuras sociais, que quere que lle digas que levan construído ustedes? Da diversidade funcional, discapacidade, transporte adaptado, 0,65, obviamente, que quere que lle diga? Esta é a realidade da política do señor Feijóo. E aínda nos ven a falar despois, no segundo punto, de políticas de igualdade. Manda truco. O Partido Popular falándonos de igualdade. Por certo, a ver se tamén lle dicen os seus concellais que voten o mismo aquí que ali, porque ustedes aquí piden política de igualdade e cando presentamos manifestos en algúns concellos, o Partido Popular e os concellais do Partido Popular votan en contra. Póñanse tamén e sean coherentes tamén neste tema. E digo yo porque este manifesto, mire, que se presentou en moitos concellos de igualdade laboral, garante do desenvolvemento formulado con ocasión do Día Europeo pola Igualdade Salarial, moitos concelleiros de votaronlas en contra. Coherencia, unha vez máis. Vamos a seguir. Este é un outro exemplo, ademais... Pero ten que ser noutro turno,
No, vai rematando, Cero. Non, porque, bueno, pues rematarei, dicindo que é certo que a desigualdade é cara, pero ustedes apostan por esa desigualdade, non nosotros. Nada máis e moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular, Elena Candia, 3 minutos máximo. O señor Martínez casi non lle chegou o tempo, porque agora que lle traen a lección escrita para que non se salga do guión, que é moito máis ameno a lectura, porque cando se sale do guión de cada 5 palabras manda 3 insultos e hoxe ademais unha vulgaridade. Pero mire, vamos a falar de Lugo, vamos a falar do Servicio de Axuda no Fogar. Eu felicito o presidente de que yo mande escrito, para nós é un placer aos oídos, digo yo de verdad. A alternativa era moitísimo peor. Estamos falando de Lugo e do Servicio de Axuda no Fogar da provincia de Lugo. Leva 30 segundos en entrar no tema cunha serie de disparates, pero bueno, siga. Non o copie. Que ele aprenda de vostede e non vostede del, presidente. Non o copie, non o copie. Un atrevemento este consello, pero non o copie. O Grupo Provincial do Partido Popular prevé que ao final desta anualidade esta institución adebede aos concellos máis de 10 millóns de euros no Servicio de Axuda no Fogar. A mí pareceme moi ben que lea a Lei de Sostenibilidade e Racionalidade, pareceme moi ben, pero, como vostede sabe, en materia de servicios sociais aínda non está en vigor. E o que temos neste momento o decreto do ano 2012 e cos números en riba da mesa e falando de Lugo, non de Madrid nin de Santiago, falando de Lugo, temos no ano 2012 un custo total do servicio de 2.563.000 euros, do cal esta institución puxo 600.000, é dicir, a debeda aos concellos preto de 2 millóns de euros. Na anualidade de 2003, nun custo total do servicio de 4.154.000, a Deputación puxo 650.000 euros, co cual a debeda aos concellos 3,5 millóns. Si sumamos o ano 12 e o ano 13, esta institución está ya debedando aos concellos de Lugo, esta institución aos concellos da nosa provincia 5,5 millóns. Os alcaldes están mantendo o servicio, non esta institución. E se prevemos un incremento similar ao que pasou do ano 12 ao ano 13 neste servicio, eso sí que é unha previsión, o resto son datos matemáticos hasta o último céntimo contrastados, podemos estar falando que o que se lle debeda por parte desta institución aos nosos concellos nun servicio destinado aos máis sensibles, como din vostede, cando lle toca dicilo no titular, pode superar a cantidad de 10 millóns de euros. Son 1.600 millóns das antiguas pesetas que esta institución non pon mestres nas escolas, pero sí pagou cursos de risa, vostedes ben o saben, co cual, como lle digo sempre, non lle estamos pedindo que gaste máis, estamos lle pedindo que gaste mellor, estamos lle pedindo que cumpla a lei. E se vostede non está de acordo con esa lei, vai ao xuzgado, en donde non lle recoñecen o pago dunha cantidade, probablemente lle diga que hai que aplicar a lei, como lle dicen na súa sentencia que vostede citou indirectamente. Servicios sociais, sen dúbida, non lle importou, e non lle importou, nin lle importa a BCRA, porque lle vou dar un dato tamén de Lugo. Mire, vostede conseguiu para un centro educativo de BCRA o pago dunha excursión para ver maquinaria agrícola subvencionándolle, por certo, anunciouno 3 meses antes de que se asinara o decreto, é importante destacar a súa clarividencia ou súa adivinación do futuro, deulle vostede, nesta institución, 2.000 euros para ir a unha excursión a Zaragoza. Mire, casualmente, prácticamente deulle o mismo a Begonte para pagar o servizo de axuda no fogar. Isto que confirma? Que a mí pareceme moi ben que o centro educativo vai a Zaragoza de excursión. Ben, a mí pareceme fantástico. Silencio, por favor, ten que ir rematando. Que lle estou dicindo? Que vostedes teñen diñeiro, o que vostedes non están priorizando en función das necesidades, pero vostedes fan o seu proxecto de provincia e a vista está o que apoian os máis necesitados. Pero é que aquí damos un paso máis. Non apoien o emprendemento femenino, pois tamén é unha decisión vosa. Agora, cumplan a lei, porque a cantidade económica que destina vostede a sufragar o servizo de axuda no fogar básico en Begonte, que ten un custo de 37.000 euros e pagan vostedes pouco máis de 2.000, é dicir, un 7%, é unha cantidad similar a que en réximen de excepcionalidade paga un centro educativo de BCRA. Incoherencia absoluta, que as matemáticas non se necesita interpretación. Gracias, presidente. Turno, don Antonio Veiga, 3 minutos máximo. Hai que poñer todos os datos en riba da mesa. Vostede que mira pois escrupulosamente pois os orzamentos, se os estudia ben,
saberá que na área de servicios sociais de benestar hai presupostados 1.640.000 euros. Deses son 675.000 por servicio de axuda no fogar. Até de agora, a Xunta aínda non dixo o que tiñamos que poñer. Efectivamente, como dixo tamén o señor Martínez, claro, en Madrid dicen unha cousa, ustedes aquí dicen outra. Creo que en Madrid, eu non sei xerárquicamente no seu partido como funcionan, pero desde logo que a responsabilidade pois dicen que é da Xunta, non? Andaremos e veremos. Pero a respecto de servicios sociais, eu sigo dicindo que queda totalmente claro que nunca acreditaron os servicios sociais públicos. Aí está o desmantelamento do 0,65, servicio que foi creado no bipartito, servicio que foi creado tamén no bipartito. Na súa comarca, na nosa comarca, de 6 liñas, lamináronse 4 liñas, quedan 2 liñas, vostede sábeo ben, non? A respecto da igualdade, faime gracia ou cáusame estupor que o defenda vostede, bueno, que se dirixa hacia nós, que non se fai nada en igualdade. Bueno, é que o que fai o PP en igualdade é que tira para atrás. Eu tuve que sufrir no meu concello un alcalde do Partido Popular que lle dixo a compañeira portavoz do BNG textualmente, isto que vou a repetir: mira, as mulleres sodes feministas hasta que vos casades. E non hai a naio do Partido Popular pedirlle a ese señor, o alcalde de Barreiros, que retirara esas palabras ou que dimitira se fora para a casa. Iso é o Partido Popular. Esa é a hipocresía e o cinismo dos homes e mulleres do Partido Popular, señora Candia. Estamos falando de datos obxectivos e perfectamente contrastables e que, desde logo, que a min personalmente me cabrean pola indecencia dese señor e de todos os membros do Partido Popular de Barreiros e da provincia de Lugo que lle aguantan eso. E ven aquí usted falarnos de igualdade. Ven aquí falarnos de igualdade vostede. Bueno, é que isto, desde logo, que é para nota, señora Elena Candia, é para nota ou para poñerse colorada, con perdón. E a respecto do que destina a Xunta, tamén para servicios sociales, curiosamente, analizamos os orzamentos da Xunta, no ano 2011 e 2012, por exemplo, contemplaba pois as famosas comidas da terceira idade, non? Nós temos outras prioridades, desde logo, porque, desde logo, os nosos maiores necesitan outro tipo de atencións, como o Servicio de Axuda no Fogar Básico, que estamos sufragando desde aquí, non? E a respecto da terceira idade, vostede creo que foi concelleira en Mondoñedo até o 2007, se mal non me engaño, non? Sí. Foi concelleira, gobernaron, estuvo o Partido Popular gobernando, e prodigábanse moito esas comidas, sobre todo, comidas que se fixeron a 1 de maio do 2007. Sí, comidas para invitar aos maiores, esa era a gran preocupación social que tiña. Curiosamente, comidas que quedaron sin pagar. Pequenas empresas de proveedores, pois, aínda van preguntar polo Concello a ver quen lles vai pagar aquilo a que a señora Elena Candia e o Partido Popular os convidara. E vennos falar aquí de servicios sociales vostede, e vennos falar de igualdade. Desde logo, engañouse de día ou engañouse de argumentario. Mire, a Diputación de Lugo é a única institución que se preocupa polo servicio de axuda no fogar, destinando 675.000 euros e tendo destinado nos seus orzamentos 1.640.000 euros para servicios sociais, entre eles tamén, desde logo, que a igualdade, cousa que, desde logo, que non fai a Xunta de Galiza. Así que faiga o mesmo que a nós. Moi ben. El segundo turno, señor Martínez, 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Cando falo de política ratera, falo de eso que dice a señora da excursión de Becerrea, que lle molesta, porque, mire, esta Diputación aposta pola educación e a formación. Eu xa vexo que usted aposta por estar no WhatsApp en vez de estar atendendo, vos pasa o que lle pasa. Pero, bueno, usted así, polo menos parou de mascar chicle, que é importante. Chámolle política ratera porque este está confundindo a xente. É unha escuela de formación, ademais da Xunta de Galicia.
excursión formativa a unha feira agrícola a Zaragoza que iban todos os anos e que a Xunta de Galicia este ano non quixo financiar. E os profesores dirixíronse directamente a esta institución e esta institución colaborou e eu espero que siga colaborando ca Escola Agraria de Formación de Becerriá, que ustedes que tamén quixeron desmantelar e levar a Monforte. E eu espero que lle explique estas cousas ao profesorado dali, porque se cuadra hasta lle dan a razón. Pero mire, é unha excursión formativa. Xa sei que que se forma xente, se prepare, e sobre todo se son do mundo agrario, non lle gusta, porque non le parece bien, se non le hubiera criticado. Tamén pode mirar a ver se encontra algo en esa política ratera de mandar a Fiscalía, pois mande o expediente a ver tamén se encontra algo, pero lea antes a memoria, que así enterarase do que hai. E volvamos á Lei de Sostenibilidade. Teñen que explicar porque en Madrid dicen unha cousa e aquí outra. Este en desarrollo ou non este. Non tardaron 15 días, foi a lei máis rápida que fixo a Xunta de Galicia en 7 anos. Con que fin? Pois, basicamente, para lavarse as maus e trasladarlle que sigan os concellos aguantando as súas competencias. E iso é o que hai. Falar de igualdade. É que non hai que ir a Barreiros a falar de igualdade. Hai que ir o que dice o presidente do Goberno, señor Rajoy. Todos los modelos que predican la igualdad son radicalmente contrarios a la esencia misma del hombre y suprimen el natural instinto de desigualarse, que es el que ha enriquecido al mundo y elevado el nivel de los pueblos. Si esta ideología do Partido Popular, isto dice o presidente do Goberno. Entonces, que vamos a querer? É a obsesión do Partido Popular pola igualdade. Pero, claro, ustedes deféndena. Aquí poñen unha moción como podían poñer, eu que sei, que chova para arriba. Pero, bueno, dá igual. Mira, por moito que traigan aquí, non está na axenda do Goberno do Partido Popular, ni no central, ni no autonómico, é que, porque incluso, ustedes están poñendo en duda os datos obxectivos que indican que as desigualdades están crecendo desde que ustedes gobernan neste país, debido a esas políticas de austeridade, fundimento de salarios, aumento de precariedade, pero dalles igual, ustedes o seu, a seguir vendendo fume e dicindo tonterías nos plenos, que despois moléstalle e hasta lle pode doer a cabeza. Pero non se preocupe, se yo hoxe veño preparado, soluciono yo. O sea, se ten un dolor de cabeza hoxe, dígamo que yo soluciono. Mire, porque cada unha das súas iniciativas legislativas cada vez máis descabelladas deixan claro que vostedes, os cidadáns, para o Partido Popular, non son persoas, son números, e así nos vai. Eu quero acabar preguntándolle, como dicía unha viñeta estes días dun afamado periodista, abuelo, cando lle preguntaba abuelo, abuelo, mire, a ver se me pode contestar usted, cuando rescaten las autopistas y los bancos, ¿no las podremos comer? Muchas gracias. Último turno para... Sí, xa para rematar, porque é difícil convencer a que non escoita. Señor Veiga, eu non lle podo dicir o que deixou sen pagar en Barreiros, porque, afortunadamente, os veciños de Barreiros nunca lle deron a oportunidade de xestionar nada ali, co cual non sei o que vostede pagou ou deixou a deber, porque cada vez que se presentou, retiraban a confianza. Dito iso, que creo que non é o obxecto do debate, pero que é importante que yo recordan, porque está usted a veces un pouco evadido da situación en onde está. Mire, eu voulles dar un exemplo de como apostan vostedes por benestar e como cumplen o compromiso por centrarme no debate, porque da excursión a Zaragoza, digo ya que lo de excusatio non petita, vostede explique ali. Ben, no ano 2012, o equipo de goberno da Deputación renunciou a celebrar un contrato de obra en Portomarín por un importe de 1.075.000 euros. Compromiso adquirido, que dicía a compañeira vicepresidencia. Aprobouse esa modificación orzamentaria e o resultado é, nin o diñeiro foi escudándose, por suposto, no decreto de servicios sociais de que non podían cumplir o compromiso adquirido con Portomarín. Cal é o resultado? Nin Portomarín ten o pabellón con un contrato asinado e con un compromiso adquirido, nin ese diñeiro se revirteu no SAF. Esas son as súas formas de traballar, que, por certo, ben sabe que ali non lle garda moi bon recordo, señor Martínez.
Dito isto, iso é o como cumpren vostedes os seus compromisos. Nin cumplen no SAF, nin cumplen en deportes, e o único que cumplen en titulares absurdos, cansinos e vacío de contenido. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular en relación co SAF. 12 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra, moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular relativa á creación dunha mesa de traballo para a revisión de varias ordenanzas da Deputación de Lugo. Partido Popular, ten 6 minutos, primeiro turno. Unha vez máis, intentando debatir sobre os asuntos que importan a esta provincia, o Partido Popular trae unha iniciativa en donde pon de relieve que fundamentalmente dúas ordenanzas, as que regulan a taxa por autorizacións de obra e outros aproveitamentos situados en zonas contiguas ás carreteras provinciales, e a ordenanza reguladora da taxa pola utilización privativa ou aproveitamento especial dos bens de dominio público, ambas aprobadas no 95, no 98, algunha delas cunha modificación posterior. Entendemos que requiren unha revisión. Entendemos, ademais, que dende esta institución temos o deber de promover actuacións que redunden no ben das administracións locais, así como no dos veciños, e, tras máis de 10 anos da súa aprobación, tendo en conta a actual situación dos municipios e de algún sector que manifestou a súa preocupación e a disconformidade con esta institución en algúns aspectos que ustedes coñecerán, pois creemos que se debe analizar estas taxas fiscais e estudar a súa posible mellora. De xeito, nunha moción moi sencilla, pero creo que queda bastante patente cal é a nosa intención, que se constitúa unha mesa de traballo dirixida a revisar estas ordenanzas fiscais, reguladora das taxas por autorizacións de obras e aproveitamentos en zonas contiguas ás estradas provinciais, creemos, sen dúbida, que merecen un estudio. Queremos que merecen un estudio porque a realidade e a aplicación das mesmas no día a día está xerando malestar, como decía, en algún sector, pero tamén está xerando malestar en algunha institución local. Pero, sobre todo, porque, evidentemente, o paso do tempo, a Lei de Estradas, outra normativa que require unha adaptación inmediata, e, por suposto, como solemos decir, non só traemos unha proposta, queremos facer ou ser partícipes si este equipo de goberno estima conveniente a participar na revisión das mesmas, xunto, por suposto, con outras entidades, xente representativa de algún sector que se ve máis afectados pola pago este tipo de tasas, e incluso, por suposto, funcionarios desta institución ou incluso, por que non decilo, hasta os propios capataces que día a día estánse vendo nas dificultades da aplicación práctica destas ordenanzas en algúns dos casos. Como ven, non se pide ningunha redacción nesas futuras ordenanzas, non se prioriza nin se establece ningunha condición, simplemente pretendemos que se dé o primer paso para cambiar algo que entendemos que necesita unha revisión e que o paso do tempo debeunos obsoletas e pouco actualizadas e que dá lugar, en algúns dos casos, a situacións moi gravosas para economías locales e tamén a situacións gravosas e incómodas e que está xerando malestar en algúns sectores. De xeito constructivo, facemos a aportación dunha mesa de traballo que consideramos, non vamos a decir urxente, pero sí necesaria na maior brevidade. En este primer turno, nada máis. Moitas gracias. Por parte do BNG. Renunciamos ao turno de palabra xa que nos vemos representados polo que diga o responsable de Vías e Obras. Moi ben. Gracias, señor presidente. Vaime permitir unha pequena digresión porque sácame a bailar e despois non quero baile. Entonces, usted cita o de Becerrea e despois sale por peteneras porque obviamente non le gusta. Ahora citamos de Porto Marín e obviamente tampouco lle vai gustar o que vou dicir. Eu alegreme moito que usted se cabaleira de aguardiente de Porto Marín, o cabaleiro, da Alquitarra, é igual. O sea, un título importante. Eu cito
Eu sinto, obviamente, estou profundamente desgustado, pero non por non ser. O pueblo de Portomarín mirará e decidirá se o seu alcalde decidiu ben ou mal, pero o que queda claro son varias cousas. Que ustedes que falan de cumprir compromisos, aquí non os cumplen. Teñen un acordo, as forzas políticas ali, que ustedes por primeira vez en 45 anos, e o honor teño eu, non cumplen. Ese é o compromiso que ustedes fan. E segundo, o único que demostra é a catadura democrática do alcalde de Portomarín, se me perdonan, parafraseando ao anterior presidente da Xunta, o odio africano que parece ser que me ten o Partido Popular. Eso é ella a realidade. E agora voume centrar nesta moción que, desde logo, a unha moción dun grupo abúlico e vago, porque isto non se lle ocurre traer a nadie aquí. Pero, bueno, espero que me explique máis cousas na segunda intervención, porque eu non me entero. Explíqueme por que quere cambiar as ordenanzas. Son as ordenanzas do Partido Popular. Que queren hacer? Facer igual co canon da auga, ou da basura, ou cuibe, subilos. Porque, obviamente, se hai unha revisión, habrá que actualizar os precios do IPC. Vámoslle subir os impostos aos ciudadanos desta provincia, como usted indicar aquí. Ou a quen queren beneficiar, porque escudarse detrás dos capataces ustedes, xa me dirás, que tienen dificultades para facer o seu traballo. Explíqueme calas, porque os capataces non teñen que sancionar nin crear ningún problema, solamente tomar nota daquelas cosas que se están construindo ou facendo nas carreteras provinciales. Porque ainda hoxe temos un problema gordo na Costa de Lugo, porque non sabemos todavía, vamos a ver, se cada culpa é nosa. Alguén colocou fibra óptica pola carretera adiante da Diputación, picaron para poñer, iban poñer unhas biondas, desas que ustedes nos piden constantemente, e resulta que picamos a fibra óptica e a Mariña quedou sin fibra óptica. Pois iso é a realidade da falta de control que había nesta institución. Teremos que saber quen traballa nas nosas carreteras, habrá que pedir permisos, como piden os ciudadanos todos, os concellos que ustedes gobernan e os nosos tamén, e saber exactamente o que pasa e aplicadas. Ou ustedes queren unha vez unhas tasas pos amigos e outras pos enemigos? Porque eu, repito, non entendo esta moción. Ou que ustedes, en vez de defender o interés provincial, resulta que defenden antes a Xunta de Galicia. E agora, a quen defenden? Que intereses ven a defender usted con ese cambio de ordenanza? Porque algo trae detrás. Isto trae rabo, como dicen por aí. Explícome, porque eu non sei que institucións ou que empresas ou que negocios ven usted a defender con esta creación de tasas. E están, o único que están é tratando de socavar, como en estas e outras afirmacións vacías que fan, a credibilidade desta institución. Ustedes están por destruir esta institución. Ustedes que dicen que defenden as diputacións, creando dudas, enlodando, como vamos a ver despois na serie de ruegos e preguntas, acusando e deixando sempre sin pruebas cousas ou mandando papeles de tapadillo que faga o fiscal o traballo que ustedes non fan. Mire, este debate chega tarde. Isto, ademais, tiña que facelo no debate presupuestario, que cando se aproban as tasas e os precios públicos nesta institución. Aí non dixeron nada, nin fan nada. E agora queren unha mesa de traballo. Pero se non veñen pola Diputación, quen vai vir á mesa de traballo? Tamén díganos que diputado vai a vir. Se ustedes non aparecen, cando están nas mesas de contratación, que creo que é un elemento principal para o control dun goberno, ustedes dicen que non queren estar nas mesas de contratación, algo que, por certo, nos levamos reivindicando toda a vida. Ustedes parece ser que non. E pois protestan que non controlan, que non saben, si non queren estar nos órganos de goberno. Díganos para qué. Desde logo, vou dicir unha cosa, na situación de crisis que estamos, nosotros non vamos a revisar de momento as tasas nin os precios. Vanse manter así, como dixe usted, é de ustedes, e nós non destruímos todo o que deixaron ustedes. Hasta eso mantemos sin actualizar os precios nin as tasas. Nada máis, na primeira intervención, moitas gracias. Pois vamos co segundo turno. Doña Elena, 3 minutos máximo. Vostede sí que traballa pouco, por non traballar non sabe nin a proposta de acordo que lle traemos hoxe a debate. Mire, eu creo que vostede debería de ter algunhas conversacións con algún alcalde seu, que sabe que do seu partido político non teñen moitos, é fácil que nunha mesma mañá poida falar con todos, e preguntarlle a algúns deles que opinión lles está a merecer o pago de algunhas tasas que superaron os 18.000 euros. Pero mire, non estamos falando nin de revisar a alza, nin de incrementar os prezos das tasas. Sabe vostede que, en algúns dos casos e con algún sector, o que eu, por suposto, non defendo a ningún en particular, pero ao mesmo tempo defendo a todos. Por suposto que non vou a consentir que deixe entrever na súa primeira exposición que traigo algún interés na defensa desta iniciativa. Vostede ten a provincia, en moitos aspectos, bastante desatendida.
A rede viaria, de xeito bastante recurrente, está dando disgustos e sorpresas negativas. A sectores importantes na nosa provincia, ao que vostede está facendo liquidacións, referíndose a un preacordo, fíxese usted que situación de inseguridade xurídica está xerando en algún sector, e por iso, de xeito constructivo, lle digo, e de xeito amable. Oiga, creo que hai sectores que están especialmente molestos en como se están aplicando determinadas cousas. Hai concellos que están entendendo que están pagando demasiado por algunhas tasas. E vostede puxo un exemplo que incluso me vale. Falaba vostede da instalación da fibra óptica. É que, ao mellor, os lucenses teñen que saber que unha empresa, pola canalización desa fibra óptica, empresa con ánimo de lucro, paga a mesma tasa que un concello, por exemplo. Que a normativa nace e cando empeza a aplicarse xurden as dudas, xurden as novas situacións que non foron previstas nos feitos impoñibles, xurden propostas de mellora. Creo que non é desproporcionado que lle invite a sentarse e a traballar para adaptar estas ordenanzas á situación real tendo en conta os anos que pasaron. Pero a vostede parecelle mal. Eu non alcanzo a entender incluso o das mesas de contratación, porque diga vostede que está pedindo participar cando o secretario xeral está dicindo que non quere que participen e que vostedes sí que non debe vir por aquí, pero que non deben nin falar por teléfono. Dice vostede que foi unha reivindicación súa estar nas mesas de contratación. E o secretario xeral do Partido Socialista dice que apartando os políticos das mesas de contratación acabas a corrupción. Póñanse vostedes de acordo. Probablemente ningún dos extremos este mal, porque eu parto da base, non sei vostede, o secretario xeral terá que explicarllo despois en privado, se entende que todos os políticos son sinónimos de corruptos. Eu, dende logo, non o penso. E penso que porque se aparten os políticos das mesas de contratación non vai haber ni máis ni menos corrupción, porque a maioría dos participantes, eu sei que a mellor noso partido ten algúns exemplos que lle traen recordos negativos, pero vostede está dicindo que foi unha reivindicación desde sempre participar nas mesas desta institución e agora o presidente dice que non vai a ir, póñanse de acordo. Pero tampouco me preocupa moito que o Partido Socialista este de acordo. Preocúpame máis que sexamos capaces... Sí, non me preocupa nada, fíxese ben, non me preocupa nada. Pero sí que me preocupa... Non, dígolle que leva 30 segundos de máis. Non me diga. Pero continúe, veña. Simplemente, facéndolle unha pequena resume, creo que é importante que se aclaren algúns conceptos. Por exemplo, os feitos impoñibles de algunhas tasas, que o día a día demostra que están sin actualizar. Creo que é importante que haxa unha simplificación ou unha modificación de situacións absurdas como que coste máis unha tasa por permiso que por utilización de terreo público. Creo que é importante revisar a exención a algunha administración pública e diferencialo polo concepto de servicio público. E, bueno, estudiar seriamente algún caso con algún sector que vostede sabe, pero non quero que interprete mal. Segundo turno. Gracias, señor presidente. Pois teño que interpretala mal, porque ao final sale o que ven defender usted aquí. Claro. Os ayuntamientos do Partido Popular, porque parece que os do PSOE protestan e os do PP non están contentos. E há unha asociación que a que se está negociando, porque eu podo lle dar explicar como deixan as carreteras, porque non é só un problema da Diputación. Que eu sepa, os primeiros ayuntamientos que puxeron pegas e que están sancionando e que están poñendo multas son os do Partido Popular, a esa asociación. Que pasa? Tamén os ayuntamientos fan unha cousa e aquí traen outra. Aclárense. Os que se teñen que aclarar son ustedes, que unha vez máis patinan. Nos estamos negociando con eles e chegando a un acordo e eu creo que van as cousas francamente ben. Agora xa usted ven a última hora porque lle pasaron un papel polos pasillos, porque xa tardou, tardou en traelos. Resulta que aquí estamos facendo moi mal, e hai moitos problemas, pois a ver que fan os seus alcaldes e os seus concellos que a Asociación da Madeira, poñámoslle nombre as cousas, da que usted agora é defensora. Pois xa me dirá por qué, porque levamos neste tema discutindo un par de anos. E vamos a discutir, en vez de facer unha mesa de traballo, vamos ir a onde se están facendo sacas, ou se estaban facendo, e mirar como quedan as carreteras, como quedaban antes, que hai dosieres fotográficos, e como quedan agora. Eu creo que o acordo, o preacordo, como usted dice, é un preacordo, principio, moi favorable para as dúas partes, pero para eles máis que para nosotros, porque nós tamén queremos colaborar e cooperar con unha asociación importante e que genera un produto, unha cantidad de produto e de beneficios e de recursos importantes desta provincia. Mire,
Xa sabemos, usted ven defender os ayuntamentos do PP que non cumplen nin lles cobran tasas aos ciudadanos. O sea, un ciudadano, cando fai unha obra nun ayuntamento do Partido Popular, pois parece ser que non paga as tasas. Nos nosos parece ser que sí. E aquí temos que facer o mismo, quitarlles as tasas por obras aos ayuntamentos do PP, que se pode facer, me imagino, e hasta o estudiaremos con detalle. E tamén a certas asociacións. Pois, bueno, tamén o estudiaremos, porque aparte desa asociación de madeira, mire, están as canteiras, que tamén chegamos a acordos con eles. Están outra serie de asociacións e sociedades que chegamos a acordos con eles. Está funcionando ben. Eu sei que lle molesta o tema das carreteras. O 90% das iniciativas do Partido Popular teñen que ver cas carreteras que están, que se hai un bache, que se hai un árbol, que son cosas así. Mire, ustedes deixáronos, e eu dixen, e non quero ir a herencia, que asumou todo, non quero ir. Pero deixarnos unhas carreteras guineanas, como dicíamos nosotros, tercermundistas. Voulle dicir, mire, hai un histórico, os que o facemos tan mal, voulle dicir que hai un histórico, tamén pode pedilo, se quere, por escrito, da longitud total da rede de carreteras na provincia de Lugo. Bueno, pois no ano 2001, sabe cantos kilómetros había de aglomerado en quente nesta provincia? 36. No ano 2007, por poñer cando entramos nosotros, menos de 400. Sabe cantos hai hoxe? Sabe cantos hai hoxe? 1.200. O sea, multiplicamos por 4 a seguridade e a calidade das carreteras desta provincia, cunha inversión importante. E señalizámolas, e poñemos bionda. Volvo a recordar, se ustedes hubieran feito con 15 millóns de presupuesto a mitad do que hubiéramos feito nosotros, as carreteras da provincia de Lugo estaban perfectas, porque agora sabe cal é o presupuesto de vías e obras? A menos da mitad do que tiñan ustedes. Esa é a realidad. A crisis. Sí, é a realidad. É a realidad, sí, eso é a realidad. E ustedes, obviamente, nos piden unha vez máis, e fan ben, que fagamos máis con menos. Respecto ás mesas de contratación, mire, con ustedes, con nosotros aquí, empezou a oposición a estar nas mesas de contratación e a ter dereitos, a ter local e a ter personal. Mentras estuveron ustedes gobernando, a oposición, o que tiñamos era o pasillo. Nada máis. Sí, señor. Perdón, digo de decir, o último turno para... Menos das tasas, vostede case fixo e falou un alegato de todo. Só lle faltou para dar os datos concretos dos kilómetros de aglomerado e dicir en que concellos o votaban, porque así sería a información completa. Pero, bueno, mire, vostede pode seguir instaurado no espello mirándose a sí mismo dicindo que chegou ao goberno non como lle gustara, pero nun área moi importante, inda que parece ser que lle recortan o presuposto a metade, será por unha optimización do diñeiro que deciden levar a outra área, porque o presuposto non se partou pola mitad, como vostede sabe. E a servicios sociales tampouco non vai. Así que díganme vostede ou pregúntolle aos compañeros onde o mandan. Pero, bueno, en todo caso, vostede chegou ao goberno e agora, instaurado nese sillón e mirando o espello, parecelle que o está facendo perfecto. Ten un sector absolutamente descontento ca xestión e ten as vías provinciais cheas de fochancas e, ademais, incrementándose a indemnización, como vostede ben sabe, por daños e perxuicios que ten que pagar as compañías aseguradoras. Dito iso, e vostede o sabe porque na Xunta de Goberno se ve cando se vían, dito iso, vostede ten dúas opcións. Aceptar a proposta de traballo do Partido Popular para adaptar as ordenanzas á realidade que nos demanda a provincia ou seguir instaurado, levantándose todos os días dicindo cheguei ao goberno, non son presidente, pero son o que mellor faigo. Se sigue nesa opción, que parece que vai ser a que vai elixir, permítame que lle diga ca maior humildade que se está equivocando, pero perpetúese nese orgullo e pode morrer de éxito en calquer momento. Moitas gracias. Pois vamos a proposta... Vamos a votar. Vamos a votar esta proposta do Partido Popular. Votos a favor da proposta do Partido Popular. 12. Votos en contra. 13. Por tanto, proposta rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 10. Proposta de declaración de vacante por renuncia ao cargo do deputado provincial don José Luis Raposo Madalena. Moi bons días, pois recibida esa renuncia, o que acorda o Pleno hoxe é tomar en coñecemento esa renuncia. En segundo lugar, declarar a vacante producida pola renuncia ao cargo de deputado provincial para que se active a aplicación do que establece en canto a suplencias a lei electoral. Don José Luís, é o seu turno, se quere facer alguna manifestación. Gracias, presidente. Bueno, como xa prácticamente está todo dito, todo explicado, só que me queda pois que o agradecemento na corta instancia que tuven aquí na Diputación.
Moi ben, especialmente o agradecemento e moitas gracias ao presidente porque na labor que me encomendou, pois pola un pouco a tranquilidade que tuve no traballo que le ven adiante, nas ocupacións, na miña dedicación e ca liberdade que me deu para poderlo facer. Agradecer tamén pois ao grupo meu de goberno, á oposición, pois que o acollemento que tuven cando cheguei aquí e o debate constructivo de todos. O meu agradecemento pois, aos medios de comunicación polo trato que sempre me deron nesta casa e fora dela e no caso que me toca hoxe a deixar. Os funcionarios tamén polo traballo conxunto que se fixo todo este tempo, pois tamén o meu agradecemento. Me bon pois porque non quero que unha causa privada afecte a esta institución, a Diputación Provincial, unha causa privada que, seguindo aquí, pois sempre se podía facer referencia a ela. Me bon, pero me bon ca cabeza moi alta. Me bon ca cabeza moi alta, me bon para defenderme e para demostrar a miña inocencia do caso que xa todos sabemos. E, bueno, espero, pois, como se suele decir, que nun corto plazo ou nun corto tempo, pois nos volvamos ver todos, se non é aquí en outros lugares, e que, bueno, que demostrar sempre o que demostrei, aunque creo que é demasiado tempo que estou en moitos lugares, pero que non se me pega ningún sillón. Moitas gracias a todos e hasta a próxima. Moitas gracias, don José Luís. Esta será sempre a súa casa. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 11, conta da inclusión de cláusulas sociais e de aseguramento do emprego nos contratos de servicio da Diputación Provincial de Lugo. Quería compartir, tanto neste punto como no siguiente, no punto número 11, 12, 13, primeiro dalles conta públicamente aquí dunha actitud política, pero tamén dun compromiso normativo que queremos trasladar e traducir aos próximos contratos de servicios para que vostedes teñan esa información de primeira mão para anunciarles que o próximo mes de maio estarán axudicados os 5 contratos de servicio con cláusulas sociais que blindan os dereitos dos traballadores. Esa é unha iniciativa política da Diputación que quere trasladar á provincia, que queremos compartir ademais cos concellos de toda Galicia e ademais tamén trasladarlo á Xunta de Galicia por se considerará ben ter en conta ese tipo de cláusulas sociales para incorporarlas aos contratos, pero o que lles quero trasladar hoxe aquí é que os próximos contratos de vigilancia, de limpieza, o Centro de Atención ao Usuario, o Proxecto Europeo de Goberno Intelixente e a Aula Itinerante de Formación xa levarán esas cláusulas sociais e, por tanto, afectará un orzamento de 10 millóns de euros na propia Diputación. Por lo tanto, non é solamente que se introduzcan esas cláusulas, sino que se establecen rigorosos controles na contratación e, polo tanto, impediremos que baixadas desproporcionadas moitas veces redunden en problemas para os traballadores, fundamentalmente na ignorancia dos seus dereitos e, sobre todo, en aproveitar as cláusulas máis favorecedoras aos dereitos dos traballadores. Por tanto, abriremos esta posibilidade e compartiremosla con todos os ayuntamentos de Lugo e de fora de Lugo, e abriremos tamén a Xunta de Galicia a ver se tamén considera que é unha iniciativa interesante a ter en conta, por tanto, que o sume con maior poder de contratación que ten a Xunta de Galicia e tamén que o incorpore nos seus contratos públicos desde a Administración da Xunta de Galicia. Quería compartir con vostedes tamén os datos económicos de peche do exercicio do ano pasado que demostran unha boa xestión económica, sempre pode haberla mellor, pero eu creo que os datos obxectivos demostran que hai unha boa situación económica, que a pesar da débeda e a pesar da crise económica nos estamos combatindo de forma eficaz, por un lado, a débeda pública, que se cerrou o ano con 37 millóns de euros, é dicir, desde inicio de ano hasta final de ano reducimos a deuda en 14 millóns de euros, por tanto, o horizonte marcado para que no ano 2016 non haxa débeda pública se vai a cumprir, hai previsión de que se faga sin reducir ningún só euro a capacidade de inversión. En segundo lugar, tamén hai un índice que quero compartir con ustedes. Pagamos en 8,9 días desde que se conforman as facturas, o que creo que tamén é unha boa noticia para os proveedores e, por tanto, aqueles que teñen facturas pendientes ca Diputación. Estamos en estabilidade presupuestaria e cerramos o exercicio con un superávit de 15 millóns de euros. Por tanto, en calquer caso, eu creo que os datos son razonablemente bons, a pesar de, como saben vostedes, os ingresos do Estado se reduxeron nos últimos anos máis de casi un 30%. As transferencias que
que temos desde o Estado. Por iso, unha das cuestións que apuntaba ahora o señor Martínez son reales. Hai menos cartos tamén para vías e obras, pero como apuntaba outro diputado, neste caso da oposición, o que hai que facer é racionalizar o gasto. E eu estou de acordo con esa expresión, racionalicemos o gasto. En todo caso, como saben, cerramos o exercicio e a previsión de débeda é, como lles decía antes, rematar a débeda cero no ano 2016, co cal cumpriremos outro dos nosos obxectivos políticos de cando iniciamos a legislatura. E pasamos xa ao seguinte punto da orden do día, señor secretario, que son a de rogos e preguntas, creo. Sí, rogos e preguntas, sí. Moi ben, pois temos aquí 4 rogos relacionados ca ULP 4606, ca ULP 0706, a ULP 204 e en relación ca sentencia. De todos eses rogos tomaremos boa conta desas peticións que fai o Partido Popular en relación cos rogos a esta institución. E pasamos ao apartado de preguntas, empezando pola primeira pregunta que ten fecha de registro de 15 de febreiro. Pode formular, bueno, non sei quen quere formular a pregunta. Doña Elena, sí, é vostede. Un dos rogos xa perdeu a oportunidade de dar conta aquí das sentenzas do Plan Emprega. Pero a pregunta é no relativo á obra de acondicionamento, mellora e posta en valor da ruta de sendeirismo Seimeiras de Queixoiro en Forno do Bolo, si contrastaron os prezos das unidades de obra certificadas que coincidan cos prezos reais de mercado. Unha pregunta moi concreta e moi sencilla. Resposte concreto e de forma sinxela ese primeiro turno. Pois, señora diputada, non me consta que non se seguiran os procedementos oficiais nesa obra. Non sei se lle consta a usted que non se seguisen. Ben, segunda pregunta. Segundo turno da primeira pregunta. O segundo turno voume a ratificar no primeiro, que é lerlle a pregunta, se confirmou que os prezos reais de mercado coinciden cas certificacións abonadas. Naide puxo en duda o procedemento. Segundo turno. Gracias, señor presidente. Lembrolle a vostede, ou infórmolle, porque igual non o sabe, que o proxecto está redactado por técnicos competentes, enxeñeiro técnico forestal, arquitecto técnico e enxeñeiro agrónomo. E dito proxecto, como debe ser, conta co correspondente anexo de xustificación de precios e medicións. Para máis datos, por si non o sabe, cadro de precios, precios descompostos, medicións e orzamento, de tal xeito que a obra poda ser executada de forma adecuada. Para máis información, dígolle que os precios foron extraídos da base de precios dunha empresa coñecida por todos a nivel estatal. La segunda es de 15 de marzo. Siguiente pregunta. A que ten número de registro 6.343 de marzo. Non teño. Cando prevé esta institución reformar o tronque da estrada que comunica a Seara, Alfoz e San Acisclo ca Lugo 152 e aglomerar o pavimento e adecuar as cunetas nos tramos que faltan na referida vía? Tamén moi sencilla. Moi ben. Pues dentro de la planificación general del Servicio de Vías y Obras. Segundo turno, doña Elena. Na planificación do ano 2014. Tiña a palabra, non? Eu que rogaría que non me interprete. Dixen dentro da planificación general do servicio. Non sei, pode 2014, 2015 ou pasado mañá. Pero, mire, tamén é a intención desta Diputación e do seu presidente, deste diputado delegado, seguir desarrollando proxectos de mellora de firme e de pavimento, como usted indica, pero como comprenderá sempre según as disponibilidades presupuestarias que teña esta institución. Ben, e quedan dúas preguntas que, ao superar o cupo de pleno, deixámolas para o próximo pleno, porque presentou 4, creo que estamos ben de respostas. En todo caso, contestaremos, salvo que renuncie a elas, contestaremos esas dúas preguntas no pleno siguiente. E antes, entón, compartir, para que toda a Diputación, a toda a Corporación, efectivamente expresa as condolencias das persoas que falleceron nese accidente do mercante na entrada da ría de Vigo,
e, polo tanto, facer explícito e ampliálo tamén a esas persoas e os feridos tamén, como tomamos a consideración en relación co expresidente do Goberno e tamén co que foi alcalde de Bilbao. Moitas gracias e levanta a sesión.